Moi ben, moi boas tardes a todas, a todas de novo. Despois quedou, supoño que para todos quedaría perfectamente establecido o de que é para comer Lugo, ou Cheche? Sí. Comimos ben hoxe, estamos ben. Bombiño, boa tallada. É comer ben destes restaurantes onde se come ben en Lugo, que se comen Que son todos. E por eso, afortunadamente, en Lugo costará traballo que haxa ninguna estrella Michelin, porque comese moi ben. Perfecto. Pois eso, pois moi boas tardes. En primeiro lugar, permitídeme que disculpa a presencia do presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Queixo do Cebreiro, porque hoxe ten a súa presencia nos premios Cata de Queixos de Galicia, e tamén a presencia de Verónica Núñez López de Caurelor, que, por inclemencias meteorolóxicas, tuvo uns problemas na súa empresa e non nos pode acompañar. Falábamos pola mañá do potencial agroalimentario da provincia, falábamos de desenvolvemento local aproveitando aquelas iniciativas e aquelas exclusividades que temos, e hoxe vamos a falar un poquinho, compartir experiencias con xente que leva traballando no eido agroalimentario, desenvolvendo distintos produtos dende vai tempo. En primeiro lugar, e á miña dereita, sin que sirva nada máis que a efectos físicos, José Manuel Rodríguez González, presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe en Ribeira Sacra, e que nos falará sobre a súa experiencia sobre a ruta do viño da Ribeira Sacra. Acompáñame tamén Cheche Real, presidente de APEL, da Asociación Profesional de Referencia da Hostelería, tamén de Turismo na provincia de Lugo. Consuelo López Rodríguez Chelo, representante de Gandería Quitián, do Páramo, que leva xa máis de 50 anos na produción de leite e actualmente venden o seu produto directamente ao consumidor sin intermediarios, constituindo unha marca propia de comercialización. Acompáñanos tamén Chusa Expósito, propietaria de Milulloa, sociedade cooperativa situada en Palas de Rei, que se dedica ao cultivo ecolóxico de plantas medicinais e de hortalizas. Esta empresa recibiu multitude de premios vinculados ao cooperativismo, entre eles o primeiro premio ás actividades productivas do medio rural pola súa contribución á posta en valor do territorio. Nas súas instalacións realízanse diversos talleres de cosmética natural, fitofortificantes e plantas medicinais. E nos acompaña ao outro lado da mesa, á esquerda da mesa, Mónica Díaz Jubín, guía oficial de turismo e membro da Asociación de Guías Oficiais de Galicia. Ademais, é vocal no Consello Provincial de Turismo da provincia de Lugo en representación desta asociación e, ao longo da súa participación, mostrará-nos tamén o interese deste colectivo de guías profesionais na circunstancia que nos congrega hoxe no agroturismo como potencial, como potenciador do sector turístico na provincia. Polo tanto, e sabemos tamén da presa que ten o presidente da Denominación de Orixe, porque ás 5 da tarde ten outro acto en Monforte. Polo tanto, José Manuel, explícanos un pouquiño a experiencia sobre a ruta do viño da Ribeira Sacra e quedamos xa contigo. Bueno, boas tardes. Primeiro vamos a poñer un vídeo, teño aquí de maquinista da restauración. Creo que hai que dar aí a un play. Eu a única tecnoloxía que utilizo é unha PDA, dice que é o papel de apuntar, sigo tendo unha libreta que funciona moi ben, non queda colgado nin as pilas, recuperas a información, inda que caia un chisme de auga. E, bueno, creo que ameniza un vídeo sobre o que é a ruta do viño e despois digo vos 3 ou 4 pinceladas. En esta tierra, el aire te susurra al oído. La luz viste tu mirada. El tiempo se detiene. En el agua hay 1000 sensaciones.
La vida te da un respiro. Déjate llevar. Siente. Respira los colores y aromas. Camina con la historia. Somos Ribeira Sacra. Somos vino. Vive la ruta. Navega, navega, navega. Elévate. Emociónate. Saborea. Vive la ruta. Tu destino. Tienes suerte. Es el legado del vino hecho paisaje. Tu destino es Ribeira Sacra. Somos vino. Ben, isto é, digamos, un pouco o que é a Ribeira Sacra, pero desde o Consello dicimos sempre que a Ribeira Sacra é moito máis que viño. O viño é ese espacio, esa punta de lanza, ese espolón detrás do cual camiñan todas as outras cousas. En definitiva, estamos falando da economía da paisaxe. É dicir, a paisaxe é o que fai posible que manteñamos todas estas cousas, pero a paisaxe en conxunto. A Ribeira Sacra son, sin duda ninguna, moi espectaculares os seus cañós, eses cañós traballados sobre a viticultura. O viño é, pois, como a lle da alimentación, non habería ningunha hambruna mundial, nin ningunha cousa especial de cara a que a xente morrera de fame porque non houbera viño, pero sin duda ninguna é sobre o que máis se escribe, sobre o que máis se fala. E unha botella de viño é o mellor embaixador que podas poñer de calquer territorio en calquer zona do mundo. É dicir, pensar no noso territorio de zonas como Sancares ou Caurel, que en canto pasamos do Manzanal xa é difícil que se coñeza. Sin embargo, coñeces a Ribeira Sacra. Pero coñécese porque hai un viño. E iso sitúate no mapa no mundo. O importante é traer aquí a xente para outras cousas, é dicir, o viño viaxa, pero está claro que se queremos venderlle un plato de comida a alguén ou se queremos venderlle unha cama, a xente ten que vir aquí. E temos que vender o atractivo do territorio para que a xente viña aquí, porque todos mantemos o territorio. Hoxe viña no coche e escoitaba a un do comercio de Lugo falando sobre o comercio do centro de Lugo. E claro, decía con moita razón, un pouco enlazado con isto, que país facémolo todo. A miña frase é aquela de Kennedy cando dicía: americanos teredes a América que queirades ter. E o país temos o que nós queiramos ter. E todos temos que sentirnos parte dil. E é certo que todos podemos pecar de alguna maneira e ter un escarceo nas compras ou en viaxar. E comprar unha cousa por Amazon ou ir comprar algo, digamos, á ciudad ao lado. Pero temos que ser todos parte da nosa terra.
parte da nosa ciudad. Dicir, o que vai a facer que a miña ciudad sea viva é que a maioría do que compro na tenda que está ao lado da miña casa. E compro coche no concesionario do meu pobo e faga a maioría dos gastos que eu teño faga no meu pobo, porque el tamén está axudando a manterme a min no espacio onde estou. A Ribeira Sacra pois plantexouno desa maneira. O da Ruta do Viño foi unha cousa que empezou desde o Consello Regulador, que sigue traballando, que dentro dela está o Consorcio de Turismo, está aquí a Diputación de Lugo, está a Diputación de Ourense, é dicir, están as administracións, porque isto é unha parte de todos. Todos temos que ser parte disto, porque todos nos axudamos a todos, e axuda tanto un viticultor, como pode ser eu, mantendo unha hectárea de viñedo nun sitio determinado, como un gandeiro que na parte alta mantén vivo un entorno de 2 ou 3 aldeas, porque ten vacas e mantén ese espacio bonito, ese entorno da Ribeira Sacra. Ou esa agrupación de unha asociación ou de unha agrupación de montes comunais que teñen o seu monte cuidado, e digo porque eu tamén son presidente da miña comunidade de montes. E non é o mismo ver un monte baldío e desfeito e sin cuidar que un monte por o que podes patear e andar e que é atractivo á vista. Porque o interior de Galicia nunca seremos o turismo da mochila, esa gran economía do turismo. O turismo é o turismo da paisaxe. O turismo da paisaxe é un turismo de unha paisaxe atractiva e temos que ter atractiva entre todos. E aí están un señor que ten unha pequena queixaría ou un comercio dun pobo que está ben cuidado, unhas rutas a pé que están ben cuidadas, e unha terra que está ben cuidada. E a terra cuidámola ben entre todos, entre as diferentes actividades que estamos no territorio. E aquí deixareivos aí na entrada unhos folletos do que é a Ruta do Viño da Ribeira Sacra, e son ese compendio de cousas. E hai bodegas, e hai, somos a maior concentración de románico rural de Europa, pero por o que sea, a ciudadanía e iglesias vemos as xustas. Eu estudiei aquí no seminario en Lugo o meu bachillerato, porque mandoume o meu pai aí, e, a verdade que teño, se collemos esa baremación de misas, pois levo unhas cuantas, é dicir, iglesias. Pero a xente vai máis a unha bodega e a comer a un restaurante que as iglesias, por moi románicas que sean, por moitos anos que leven e todas esas cosas. Pero está ben que estén, e hai que telas cuidadas, e o que ven, hai que terlo atractivo, non? A xente que ven a estes territorios é por comer e por o atractivo do paisaxe, porque sempre nos acordaremos dunha boa velada, con quen comemos ben e con quen comemos mal, cal era o menú, como nos serviron, onde era. Despois se cadra de outras cousas non moi confesables, igual pasan anos e non nos acordamos moi ben, nin como íbamos vestidos, nin donde, nin como. Pero dunha boa comida e dunha mala comida, esa experiencia sí que nos acordaremos sempre. Por eso temos que cuidar moitísimo a imaxen que damos ao que ven. E esa é a tarea de todos. E é a tarea dunha administración que, cando vayamos a un mirador, ese mirador este ben, non haxe cousas tiradas por ali, ou que cando cheguemos hacia ese mirador ou nunha carretera por onde nos movemos non raemos o coche porque hai unha silva ou algo tirado ou haxa un bache onde rompamos unha roda. É dicir, todo eso axuda a que haxa unha boa impresión do espacio por onde pasamos. E iso é a tarea de todos, entender que todos somos parte de que todo isto funcione. E neso estamos iguales todos. Entón, eu que sei, na Ribeira Sacra temos desde bodegas, coido que hai unhas 15 bodegas, dentro da ruta, das 96 que estamos na denominación, e despois cada un que vai a visitar a que queira, pero esas sí teñen que estar impecables e teñen que vender o territorio especialmente. Temos aloxamentos, que hai multitud de aloxamentos, hai hoteles, hai casas de turismo rural, hoxe hai máis de 400 plazas en turismo rural, estacións de montaña, pero que nós desde a Ribeira Sacra vendemos que Lugo, o patrimonio da humanidade, está a nada, a media hora. É que a Playa das Catedrais está a 1 hora e pico, é que Santiago está a 1 hora e pico, é que as Médulas están a 1 hora e pico da Ribeira Sacra. E temos que entender que todo iso temos que vender como un conxunto, porque a xente viaxa a un territorio, viaxa a unha zona. Nós, as tecnoloxías, estas famosas tecnoloxías que tanto axudan e que a veces tamén nos fan perder. Pero
O que é certo é que non podemos enseñarlle a xente humanidades, os da miña xeración, sin duda, os ríos, os ayuntamentos, as comarcas, non sei que. Hoxe a xente vai a Rioxa, ou ven a Ribeira Sacra, ou ven a Galicia. Xa non só ven a Ribeira Sacra, ven a Galicia. É dicir, a xente viaxa a puntos turísticos. Temos que venderlle como paquete, non podemos perder o tempo en facer folletos do meu concello, Sober, Monforte, Chantada, Pantón, non sei que. Porque primeiro a xente non lle vas a enseñar ahora humanidades e dicirlle os concellos que hai en Galicia. Pois non che digo enseñarlle os concellos que hai en Galicia. E non che digo os núcleos de población, que en Galicia creo que temos a mitad dos núcleos de población de España e esta provincia na que estamos a mitad dos de Galicia. Co cual, a veces ves un mapa é genial, porque o mapa que ten a Ribeira Sacra é o máis utilizado por os turistas, porque como nós non nos dedicamos a ter que poñer todos os nomes dos povos, Sober ten 230 núcleos de población para 2.000 habitantes, non vos digo poñer toda a Ribeira Sacra en carteliños, tirábamos que ter un mapa como toda esta fachada, para entendernos. Entón, é poñer as cousas puntuais e despois poñer localizadores GPS, unha función que fixo en moitos sitios a Diputación de Lugo, que nós lle puxamos neste folleto aparece non só o lugar, senón a localización GPS de todos os lugares importantes da Ribeira Sacra, e dixe onde podes ir comer, a que igrexa podes visitar. Xente que se dedica ao turismo, a facer visitas guiadas particulares a determinada xente á medida, visitas á medida. Cada día máis se solicitan máis esas visitas á medida. Pois podemos ir en catamarán, podemos ir en diferentes catamaráns, que empezou con esta xestión fai anos a Diputación, pero que hoxe hai empresas privadas con diferentes formatos e diferentes posibilidades, desde contratar pequenas barcas, podes contratar piraguas, podes facer multitud de cousas. Pero o importante de todo isto, podería falar de, non sei, de 40 cousas do traballo que nos levou poñer todo isto en marcha, pero o grande, o importante, entender que este é un traballo de todos. Que a xente que vai de aquí ten que irse con a idea do común, do conxunto, de que hai un territorio, de que todos formamos parte dese territorio, que non é máis importante a alfarería de Gondibós que un señor que ten unhas colmeas, ou un señor que ten unha gandería, que todo eso é absolutamente igual de importante para que ese territorio se manteña vivo, para que seamos un punto de atracción para todos e que manteñamos esta terra viva. Entendo que hoxe mírase a Ribeira Sacra con un consorcio de turismo, con uns apoios importantes e con unhas sinerxias importantes de diferentes sectores. Desde dentro vémoslo sin duda como algo que é manifestamente millorable, pero que tamén é visto con envexa por outros. Creo que é un empezo dun camiño que hai que facer, pero que non se pode perder nunca de vista que isto é parte dun conxunto, que temos que deixar de mirarnos ao ombligo, de olvidarnos de que este é o país das paredes, dos muros, dos carreiriños e que sigan estando aí, que tamén é bonito velos, pero que é un país máis aberto, que hai que miralo desde máis arriba. E se somos capaces deso, sin duda que mañá teremos unha zona mellor e un país mellor. Gracias. Pero isto mellor que o coloquio, pero, bueno, despois ao final, pero... Tú seguro que pasar... Tú seguro que saberás... Sí. Adiós, José, graciñas. Bueno, eu para que me oigan, ahora que vai por aí arriba, José Manuel e máis eu, que non somos uns profesionais do turismo, eu son hosteleiro, presidente dunha asociación, e ele é o presidente da Denominación de Orixe e é adegueiro, pero en José Manuel sí hai que ver unha persoa en él, unha persoa que promociona, como tratamos de facer nós, non somente esa Ribeira Sacra, que si queredes sería o que él, o territorio del, senón a provincia de Lugo e Galicia, por ende, evidentemente. Bueno, eu, como vos decía, son Cheche Real, son o presidente da Asociación Provincial de Empresarios de Hostelería e Turismo de Lugo. Queríamos falar un pouco do que nós tratamos, entendámonos ben, tratamos de facer coa gastronomía e os produtos da nosa provincia. Do agro, nunha palabra, non? Da agricultura e os produtos que saen dela. Nós, si ben, o primeiro obxectivo que temos é darlle servicio aos nosos asociados,
evidentemente, de laboral, de fiscal, xurídico, etc., etc., todo aquel tempo que nos queda o adicamos a promocionar a provincia de Lugo. A provincia de Lugo ben entendida. A provincia de Lugo, porque non nos gustan os localismos, e porque ademais entendemos que un produto globalizado da maneira en que está mundialmente, como é o turismo, cunha inmediatez de comunicacións como hai hoxe, pois sería absurdo optar polos localismos. Digo isto porque tampouco nos temos que olvidar de Galicia, o sea, e incluso Santiago de Compostela, porque, se queredes, é un icono. Quizás é máis coñecido fora Santiago de Compostela que Galicia, por desgraza, de momento. E digo de momento porque nesa promoción que nós, vós, José Manuel, as administracións, tanto a administración provincial, que é onde estamos, como as administracións locais ou a administración autonómica, a Xunta de Galicia, estamos a tratar entre todos, de promocionar este territorio. Con respecto á provincia de Lugo, digo vos, nós levamos 7 anos promocionando a través da Volta Ciclista, ca axuda da Xunta de Galicia e ca axuda da Diputación Provincial, pois produtos galegos, produtos da provincia de Lugo e produtos galegos, non? Levamos pois unhas 16, 17 IXPs e DOs en lugares diferentes, que é un pouco o que facemos. A nós, como digo, a nós eso nos dá un resultado de que esa promoción sempre vai ser positiva, vai tardar máis ou tardar menos, pero sempre dá resultados. A gastronomía é o primeiro impacto, o primeiro motivo polo que a xente se despraza a certos lugares, entre eles Galicia e entre eles a provincia de Lugo. E esa gastronomía é a que tratamos de coidar, sin olvidarnos nunca do traballo, a labor que leva o realizar, o producir todo ese tipo de produtos que temos, non? Leite, ovella, os galos de bos, os queixos, a mel, a merluza, o bonito de Burela, todo o traballo que hai detrás deso. Xa digo que nós, dentro da nosa capacidade, e iso sí, a nosa capacidade é mínima, é moi pequena, sempre da man de algunha administración, en este caso, e teño que dicilo forte e alto, é coa axuda da Diputación Provincial, que estamos tratando de promocionar máis aló do noso territorio, porque nós estamos presentes tamén nas feiras de turismo de Londres, na World Travel Market, estamos na ITB de Berlín, vamos a Rímini tamén, iremos agora ao Porto e a París, da man do Clúster de Galicia tamén, evidentemente, e do Clúster de Turismo de Galicia, e todo isto dan os resultados, está dando resultados, non digo, entendédeme ben, volvo a insistir, non isto que estou a falar do que fai a Asociación Provincial, non, do que facemos todos, cada un de vós, todos os que estamos aquí. Eu comento a miña labor porque é a que coñezo, non? Pero somos pequenas formiguiñas que vamos levando os produtos, a provincia de Lugo, nunha palabra, o turismo de Lugo, dando a coñecer. Porque de nada vale ter un produto do tipo que sexa, ter un comercio, intentar vender algo se non o damos a coñecer. Mais aló de onde estamos. Porque outra das cousas que eu entendo que é absurda, que sen un principio podía estar ben por falta de medios e polo descoñecemento e incluso pola falta de comunicacións que non son hoxe, pois é promocionarnos entre nós mesmos, non? Eu penso que onde hai que dar a coñecer todo o que ten a provincia de Lugo, tanto gastronómica como agricultura, como todo, é fora das nosas fronteiras. Decía que isto pouco a pouco vai dando resultados porque a provincia de Lugo, dende, vou a poñer 10 anos para cá, turísticamente falando e gastronómicamente falando, non a coñece ninguén. Isto cambiou radicalmente. A cantidad de xente que se achega á nosa provincia, comparado co que era antes, pois é moitísimo maior. Incluso agora está incrementándose o turismo estranxeiro, que inda que non é o noso forte de momento, porque o noso forte é o turismo nacional,
Nos aínda nos falta moito para promocionar, para darnos a coñecer no resto do territorio do Estado, non? E isto é moi importante, que cada vez se achegue máis xente, que cada vez as instalacións, as explotacións gandeiras, os establecementos hosteleiros, os establecementos de aloxamento, hotéis, etc., que vayan cambiando da maneira que están cambiando, que todo o vemos, queda moito por cambiar, evidentemente, pero todo ten que ir pouco a pouco. En ese sentido de cambio, de adaptación, a modernidade das nosas instalacións, pois ten moito que ver este tipo de ganas que ten a xente de que o seu produto sexa coñecido máis aló de onde é hasta ahora mesmo, non? Logo, tamén, outra cosa que quería, non sempre falamos en clave provincia de Lugo. Eu o tiña falado tamén co meu diputado, como eu digo, porque é o meu diputado aquí na provincia de Lugo, Eduardo, é o diputado de Turismo. Vos sabedes que, xeralmente, casi sempre, o primeiro coñecemento, o primeiro contacto que ten unha persoa, que temos calquera de nós cando viaxamos, é xeralmente con alguén de hostelería. Cando digo hostelería, a hotelería vai incluída na palabra hostelería. O sea, cun establecemento tanto de hostelería como de aloxamento. É o primeiro contacto casi sempre que ten. E a veces a riqueza que temos nas provincias pois é, en moitos casos, unha gran descoñecida para a xente que traballa nos establecementos de hostelería. E isto sí que é importante porque non estaría de máis que nós, tanto os propietarios dos establecementos como os traballadores, tivesen máis coñecemento de todo o que nos rodea turísticamente falando, e non somente falo de monumentos, sino que falo de agricultura, falo de produtos, etc. E isto é moi importante porque hai que tratar de ir a alcanzar esa calidade no turismo. Esa calidade no turismo, os primeiros que nos temos que poñer as pilas somos nós, somos os que tratamos de vender este territorio, que este territorio nunha palabra é a provincia de Lugo. E logo un pouco falar tamén de que cantidad de visitantes ou que tipo de visitantes, de turistas ou de viaxeros, que eu fago as diferenciacións porque é diferente, non? Quedan contentos co paso pola provincia de Lugo. Pois eu penso non, hai estadísticas que o din, que en un elevadísimo tanto por cento quedan contentos, e non somente contentos de vir, sino que pensan en volver, en regresar, en voltar a este territorio. E isto é moi importante porque o turismo ben levado, ben recollido, para iso hai profesionais, porque eu sempre dixen, dentro do clúster de turismo, nós temos profesionais do turismo. A veces, todos, como decía ao principio desta conversa, ou desta exposición, José Manuel e máis eu non somos profesionais, facemos o que podemos. Facemos o que podemos en canto a promocionar o territorio, pero sí hai profesionais do turismo que son donde nós temos que beber. Nós temos que basarnos nos profesionais que se están formando e que, ademais, están formándose con os cartos que saen de cartos públicos, xeralmente, non? Entón, temos que basearnos un pouco. Todo o que tratamos de facer hoxe en día ca información que nos den esos profesionais do turismo, esos profesionais da comunicación ou da promoción. E logo, eu vou rematar facendo unha loa a todos os produtos que temos que son maravillosos, pero témonos que dar. Un deles é o pan. O pan que hai, non sei se baixades máis ou menos, pero o pan que hai na provincia de Lugo é que é digno de mostrar. O sea, a variedade e a cantidade de taonas e de profesionais é alucinante. Bueno, ahora está xa de moda, hai sitios en que casi non hai pan.
a leite, o agro, a tenreira, o sea, temos uns produtos magníficos, magníficos, e nós, se me permitides, dentro da humildade, que sigamos facendo, dentro das posibilidades que temos, promoción da provincia de Lugo en todos os sentidos, que axuda das administracións en moitos casos, porque nós somos unha asociación cativa, quinda que levamos 42 anos aquí, pois somos unha asociación cativa que non temos posibilidades económicas e tal. Entón, todas estas promocións que facemos, que por favor non las deixedes seguir facendo, porque vai ser bon para todos. Moitísimas gracias. Turno ahora de unha gandeira, dunha gandeiría, Chelo López, da gandeiría Quitián, do Páramo. Bueno, esta imaxe que están a ver é Quintián. Cando me invitaron a estas xornadas, por certo, para min, que me parecen moi importantes e interesantes, dixen como vou englobar nunha imaxe o balcón que é a naturaleza Quintián. Entonces, como, inda que normalmente cando vemos unha foto, a veces levamos desilusión cando chegamos ao lugar, podo asegurarlles que esta foto non dá englobado todo o que nos rodea en Quintián. Sou Chelo López, de Leite Quintián, somos gandeiros. É unha palabra que me gusta usar moito, porque os gandeiros cultivamos, ya a cultura non nace na ópera, a cultura nace na terra, e une a terra e os seus artesanos. Somos unha familia que leva 50 anos producindo leite, e hai 8 anos quixemos soñar e ver o noso produto posto directamente na rúa. O nome de Quintián é o pobo, o que estáis vendo aí é as nosas construcións, non se ve moi ben, pero hai un hórreo, e a partir de aí é onde se ven, onde saco todas as fotos que colgo nas redes sociales, que para nós foron tan importantes. Tivemos sempre claro, cando fixemos a imagen, de que queríamos vincular o máximo posible o noso entorno con o noso produto, dai o nome, non? Quintián é un puebliño que ten 3 casas, é unha aldea, que forma parte, a súa vez, dunha parroquia que vai por toda a ladera do Páramo, e o que se ve desde Quintián é o Val do Páramo, non? Se subíramos máis arriba, hai un mirador precioso que se chama San Pedro, poderíamos observar Lugo. Ese de noite é un espectáculo. Co paso do tempo, esta imaxe é unha imaxe que a mí me gusta moito, porque é o portalón dunha das zonas que temos de entrada á nosa gandería, non? Nos, antes de enseñar a toda a xente que ven de visitas á gandería, o primeiro que ve son o paisaje. Todos coinciden de que temos unha gran riqueza no que nos rodea, non? Pero hai outra parte moi importante que a veces nos olvidamos, e que en Galicia somos moi dados a eso, porque, alguén nos dixo que non éramos válidos, non? Que é a nosa historia. Entonces, este picaporte, non sei se ten outro nome, chamolle así, rozou, acariciou as mans de nosos bisavós, de nosos avós, de nosos pais, nosas e de miñas fillas. Durante estes 8 anos, démonos conta que, aparte de vender leite, vendíamos emocións. Que iso eu creo que é moi importante. Realmente, se eu estou en un restaurante ou vou a unha tenda en Madrid, ou en Vigo, ou en Lugo, ou onde sea, e collo un produto e sei que rostro hai detrás, vai me interesar moito máis. E vou buscar, e vou viaxar, e vou a ir
a buscar quen está detrás e por que razón de todo, non? Hoxe a mañá, cando acudía á ponencia que deu Alexandra Touza, unha das cousas que nos decía, que, bueno, no momento que o dixo acordeime que había posto este carteliño, era a unión, a simbiosis de produto, hostelería e turismo. Bueno, pois, a verdad é que con todo o esforzo que pasamos fomos moi afortunados porque a hostelería de Lugo recibiunos cos brazos abertos e hai uns anos nos solicitaron este cartel. Está en algúns hoteles, está en algúnas pastelerías, está en algúns, bueno, a xente que nos editou. No cal poñía, neste establecemento utilízase leite fresco da zona. Creo que este cartel ten muchísimos significados. En primeiro lugar, ese local está se diferenciando por calidad. A xente que está entrando nese local está sabendo, sea donde sea un hotel, sea unha pastelería, donde sea, sabe que ese local está axudando ao desenvolvemento rural, ao desenvolvemento local. A súa vez, vou contar unha anécdota, podía contar moitas, vou contar unha que nos pasou, foi moi gracioso porque era un domingo, aparte, e chegaron as 3 rapazas, atimbraron á porta, encontro máis con 2 garrafas de, bueno, non sei, sería de auga, e me dixeron que eran de Ponferrada, que habían estado desayunando en Lugo, nun establecimiento, que lles encantara o produto e que, por favor, se lle rellenábamos as garrafas. Bueno, tengo que explicarles que eso non funcionaba exactamente así, que non funcionábamos así, que tiñamos o noso envase, non? Entón, fixámosles unha guía improvisada pola gandería. Bueno, tuvemos que deixarlles muxir unha vaca, tuveron que dar o leite, bueno, encantadas. Unha delas era inglesa e cando se iban díxome: es que desde que estoy en España no puedo tomar leche. ¿Y por qué no puedes tomar leche? Dice, es que non me gusta ninguna. Temos que darnos contas que en outros países o leite todo é leite fresco. E máis, deixenllelo na porta, cousa que é bastante penso que bastante impensable. Ui, perdón, aquí ahora mismo, pero bueno. É algo que tamén no seu momento nos dixeron que fixéramos e, bueno, non é viable, non? Bueno, creo que, non sei se a idea que dei, eu creo que as sinergias, a vinculación, nosotros, por exemplo, temos o camiño de Santiago, falaba xa mañá con Checheo, temos ali ao lado, non? Que é outro, bueno, digamos que outro apartado. E, bueno, eu creo que temos que ir dándonos conta do que temos alrededor e do potencial que temos para atraer a xente, non? Bueno, nosotros agora temos un proxecto, bueno, está unha imaxe dunha cata que dei hai uns días na Universidade de Ciencias por unhas xornadas de nutrición. Este é un proxecto de futuro que espero que vexa a luz ahora no verán. Lévase madurando durante 3 anos, 4 anos, no cal viaxamos por España. A mañá puñanos exemplo de Europa, a mí parece un moi bon exemplo, pero eu que sou de Lugo digo que a partir da Fonsagrada hai outro mundo. O sea, eu penso que é como pasar a ponte e encontrarnos con un mundo. Con un mundo de mercados que aquí non existe. Tampouco existe a cultura de ir comprar ao mercado. Digo a nivel xeral, o cuidado de todo, das explotacións, do turismo en xeral, da forma de compra, ali vanlle comprar aos veciños. En Navarra, as explotacións gandeiras que producen tanto queixo como cuajada como distintos produtos lácteos, o 80% véndeno nas súas granxas. Dá que pensar. É certo que, por exemplo, no caso de Asturias, hai unhas rutas combinadas tanto con hostelería como con patrimonio. En esas rutas están as queixerías e, bueno, ali enséñase dende como se facía o queixo Cabrales
a visita á cueva, volta, teñen a súa tienda, o sea, eso non é Europa, é aí en Asturias. En Navarra, outro tanto do mismo. En Cantabria, outro tanto do mismo. Entón, bueno, eu creo que isto son datos importantes. Por eso, no noso proxecto, como xa levamos 8 anos nesa línea, a parte de cuidar o que é o produto que vai ser, inda que respetemos a demanda a nivel local, nunca sin perder as raíces, vamos a partir un pouco co preestablecido en queixos en Galicia, non? Eso por un lado, e polo outro, que non podo contar de todo, porque, bueno, espero que cando vexáis vos acordéis do día de hoxe, a construción da queixería non vai ser un cuadrado. É dicir, vai ser respetada, vai ter respeto co medio ambiente, vai ser algo novedoso, o espero, e vai ser moi innovador, polo menos para Galicia, penso que bueno, que vai voltarvos a moitos recordos e espero que guste. Bueno, nada, decir que disculparme cos meus compañeros porque dentro dun ratiño me teño que ir, sinto moito, pero teño que estar ás 7 en Ourense, e, bueno, dar as gracias a todos, que, bueno, que é unha gran oportunidade, penso, o que se está a facer hoxe aquí. Moitas gracias. Moi ben, a continuación, pues, Chusa nos vai a falar da experiencia do Emilio Ulloa. Moi boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Bueno, a todas. Bueno, aquí parece que son aquí a máis pequecha de todos, non? Todo o mundo leva aquí unha super carreirón total e absoluto relacionado co turismo, non? Penso que debería de falar un pouco hacia ese lado. Eu veño da comarca da Ulloa, supoño que a coñeceredes todos, Palas de Rei, Antas de Ulla e Monterroso. Levamos 18 anos, a miña socias e eu, pois, cunha cooperativa de traballo asociado en Palas, cerca de Palas, a 9 kilómetros, no Coto. E, bueno, decirvos que, bueno, foi unha experiencia un pouco media extraña, non? Nos acabáramos a carreira, non sabíamos moi ben que facer da nosa vida, e por circunstancias da vida fomos a Santiago e nos dixeron, oi, apuntadevos que hai un curso de 500 horas para a formación de empresa e, bueno, se vos apuntades e vos collen, pois o mismo, pois acabades sacando un proxecto adiante. Na nosa vida pensáramos que íbamos a ser empresarias ou cooperativistas ou calquera cousa relacionada con que saíra de nós, porque na casa o de sempre, non? Estás estudiando e preparan os oposicións e arranca, non te metas en liadas, non? E entonces, pues, bueno, cando levábamos a mitad do curso, decidimos, o título era Plantas medicinales e aromáticas, cando nos incluíron no curso, e, bueno, nos tíamos unha pequena experiencia de traballo, porque, claro, a miña casa xusto, a miña casa onde eu me criei de pequena, que está ali no Coto, pois está o camiño francés, non? Pasa por diante do camiño, total e brutal. E entón, pois, bueno, no 99, como era o ano xacobeo, pois, bueno, estábamos un pouco tamén sin un duro, os colegas e eu, e dixen, bueno, pois podemos recuperar a miña casa, que estaba un pouco abandonada, montamos un chiringuito, e malo será que non saquemos algo de cartos, non? Entón, pois, bueno, foi un pouco a primeira experiencia que tuvemos entre nós para traballar en comunal. Bueno, saliu fantástica a experiencia porque non había ningún bar hasta ali, agora hai como cada 200 metros un bar, que me encanta, que así non me teño que mover da casa nin coller o coche. Por outro lado, para tomar os viños, pero, bueno, daquele entón non había nada. Pero, bueno, volvendo ao conto, fixemos o curso, salimos do curso e decidimos, aí a mediados, cando levábamos 250 horas, bueno, nos arrancamos e nos levamos a cabo o tema. Na miña casa tiñamos 10 hectáreas, que seguimos tendo, estaban abandonadas, había vacas, cando eu era pequena, e, bueno, estaba un pouco todo, pois, xa vos digo, non, abandonado. E entón, pois, bueno, aí xurdiu a idea de, onde estaban as cuadras de vacas, pois, facer a empresa, que era para manufacturar as plantas,
as plantas medicinais, fixemos un estudio pé de campo, o máximo de todo era nas nosas casas a bronca total e absoluta, toda a vida estudiando para poñervos a sachar ahora, de onde a quen se lle ocurre. Pero, bueno, podríamos contar miles, pero, bueno, como temos pouco tempo, vou ao grano, non? A día de hoxe, pois, levamos ali, estamos moi contentas, foi un peaxe moi duro, non? Chegar onde estamos, porque somos unha empresa moi pequeniña, somos nos mesmas quen comercializamos todo desde un principio, o que fabricamos ali, o que facemos directamente, levamos as tendas. Ao principio, pois claro, como sempre foi moi duro meternos unha marca nova en todos os comercios, non había, como hai agora, un tecido de todo tipo de tendas ecolóxicas e de produtos de proximidade, se queredes, de algún xeito. E, bueno, foi un pouco duro, pero aí estamos, non? Decirvos que, claro, ao principio de todo, cando viña a xente a visitarnos a nós, despois vos falar a Luís, que anda por aí, Arqueixal, que acabo de velo, pois, claro, cando chegaban a xunto nosa, nos daba un pouco de rabia, con mellor unha persona que viña do outro extremo de Galicia, ou incluso que teñen vido de fora, e viñeran solamente a xunto nosa a Ulloa, non? E entón decíamos, non, mira, aquí podemos vos organizar entre nós pois unha visita a outras explotacións, porque resulta que por encima aquí temos unha zona que empezamos casi todos un tempo, en que a agricultura ecolóxica e as medidas agroambientais de cara a preservación do medio ambiente, pois en un sitio que hai unha alta concentración. E entón, pois, bueno, que facíamos? Quedábamos co resto da xente, pois, en principio estábamos con Marta Cumbraus, ben a conocedes todos, Granxa Maruxa, Arqueixal, e, bueno, empezamos a facer unha pequena simbiose entre nós, non? Para que a xente, pois, polo menos, xa que perdió o tempo e viña onda nós, non perdelo, pero, digamos, non facerlle perder o tempo pasar unha mañán, pois polo menos estamos os tres cercas e polo menos que se vira xa un pouco a cultura e un pouco o conocemento da nosa comarca, non? Porque me encanta, sí, que se conozca Lugo e todo eso, pero resulta que a comarca, pois, teremos que empezar polo noso para logo expandirnos hacia os demais, non? Penso. E entón, pois, bueno, a experiencia foi fantástica. Por aquel entón, pois, aínda o Castelo de Pambre estaba caendo a cachos, estábase construindo o balneario Río Pambre, tamén, bueno, pois xa estaba a Parada das Bestas, que, bueno, a verdade é que aí falastes antes dos premios que temos nós, pero non teño que decir eso. Temos, como dice Marta, vengo de la comarca máis premiada de toda España, que é verdad, ali queixo, yogur, leite, todos estamos premiados. E, bueno, agora mesmo, pois, a nosa intención é un pouco que se dé a conocer, seguir traballando o tecido entre nós, e, bueno, gracias á Diputación, pois tamén está o tema dos campos vivenciais, que levan 5 anos facéndose, non sei o ano que ven a ver que pasará con eles, pero, bueno, me parece fantástico, sobre todo a zona que está deprimida de Lugo, onde hai, pois, menos xente, pois, un pouco, están unhas mozas, pois, dicindolles como poden chegar a facer un proxecto, pois, o mesmo que nos ensinaron a nós cando chegamos a facer Ulloa, e logo, pois, veñen a Ulloa para ensinar un pouco a xente que xa está funcionando como tal. A parte do Camiño de Santiago, decir tamén que hai un grupo que ni siquiera os conocemos a todos, un grupo de estranxeiros que se uniron, que se quedaron a vivir na Ulloa, porque, como nos dice a xente, é mellor que non vayan aí, porque se quedan todos a vivir, non? Empezan a restaurar casas, a compralas, non sei que. Bueno, pois hai un grupo que todos os venres se reúnen en Monterroso e son de todas as, digamos, de todos os lugares do mundo, e estánse quedando ali e están formando un grupo, pois un equipo que, bueno, non sabemos moi ben, pero supoñemos que poñeran en valor tamén a nosa terra, non? E, bueno, outra das historias tamén interesantes e importantes que me encanta, cando nós queremos promocionar, eu estou orgullosísima de vivir ali, de enseñarlle a xente, pois, as cascadas de Mácara, o Castelo, os outros produtores que estamos ali vivindo, todo fantástico. O único que me veño un pouco, me quedo pequena cando vexo aqueles buratos da carretera, cando de repente se quedan sin, no móvil se quedan sin a batería, lo siento, pero teño que ser algo crítica, non? Un pouquiño nada máis. E entón se quedan sin batería. Donde estás? Pois mira, estoy
estoy aquí al lado de una casa que tiene una vaca, que hai un agujero en la carretera, pero que sitio? Claro, non hai un letreiro donde poña, pois estou en tal sitio, estou en Mallorca, en Ibiza, non hai un letreiro, nada. Non sabemos onde estamos. Entón, pois, bueno, me parece fantástico promover o dichoso, que estou encantada. Pois mira, tamén con dicirvos da Ribeira Sacra, que, bueno, nós como tamén temos becarios, a xente que traballa con nós, sobre todo, pois, por exemplo, veu unha mexicana, non hai moito, que estaba facendo, pois, en contacto con nós, alucinante, non? Gracias ás redes sociales. Fantástico. E entón, pois, bueno, estaba facendo unha tesis doctoral sobre plantas, ela traballaba con indígenas, e veuse pasar ali, pois, unha temporada con nós. E entonces, claro, despois veulle a familia, fixo unha ruta por España, foi a varios sitios de Galicia, cando me dixo, que me queda de Galicia? Dixo, quedache unha parte moi bonita, moi importante, que é a Ribeira Sacra. E levámola, fomos no catamarán e quedouse completamente alucinada. Claro que sí, que todos nós facemos un pouco de viaxe ao rededor para que coñezan as maravillas que temos aquí. Pero tamén, insisto, non, a parte do que podamos facer nós, de cuidar as nosas leiras, de cuidar os nosos campos, de cuidar, pois tamén hai que acordarse que se para ir ao Castelo de Pambre teño que ir en botas de goma, ir nun tractor, porque non podo ir no coche, pois non sei por onde queda, porque hai 3 ou 4 ramales e non sei por onde tirar, pois un poquinho de crítica, vale? Se me permitides. E nada máis, non? Xa non me meto con máis ninguén. Estupendo, Xeso. Hola, Mónica. Hola. Boa tarde. Bueno, a ver. Vamos agora a falar un pouquiño dende o colectivo das guías turísticas, da Asociación de Guías, que nos conducides e nos explicades, nos levades ao longo do territorio e do longo de todas esas historias que as que hoxe estamos presumindo e que vosotros facedes ben. Pois, primeiro quería agradecer este convite, a verdade que para mí é un placer poder participar, aprender e tamén achegar a nosa experiencia como guías de turismo. Teño que pedir un pouco tamén de disculpas porque a miña ferramenta de traballo, a miña voz, tive un catarrazo coas molladuras da semana pasada e non a teño a ben de todo. Tamén por non traer un PowerPoint, porque como para 10 minutos que nin tiña material para encher imaxes. Son un vogal aquí na provincia de Lugo da Asociación Profesional de Guías de Turismo de Galicia, que é unha asociación que nace no 77, o sea, é anterior á Asociación Galega, a Asociación Estatal, fomos niso pioneiros. Supoño que, como todos saben, é unha profesión que require unha habilitación administrativa. O sea, nós, para poder exercer legalmente, parte de estar de alta seguridade social, autónomos, etcétera, facenda e tal, é que a Xunta nos ten que dar un carné, que, por certo, quería poñer para sair na foto, pero quedoume no bolso. Temos un problema moi serio de intrusismo, porque cada vez hai máis xente que, como lleve unha salida económica, se pon un pouco a improvisar, con ou sen coñecementos do que conta. Nós, realmente, os que traballamos, que nos consideramos profesionais disto, formámonos. O sea, eu son licenciada en Humanidades, non teño coñecementos, en principio non tiña, de viticultura, pero no momento en que empecé a levar grupos por zonas de viño, busquei a maneira de formarme, de informarme e ter recursos. Con quen fala de viño, fala de fabas e fala de forraxes, que é un tema que vou mencionar despois. De maneira que os nosos clientes, a xente a que nós levamos polo territorio, teñen unha visión global de... Falábamos hasta ahora de paisaxe, é dicir, nós transmitimos esa paisaxe, facémola comprensible para xente que ven dunhas paisaxes diferentes ou porque son de outros estados máis secos, máis chuviosos, bueno, máis chuviosos debe haber poucos, ou de zonas urbanas. Cando se me plantexa un pouco a pregunta que podemos nós, os guías turísticos, achegar ao turismo agroalimentario e ao desenvolvemento local, que é a temática destas xornadas, vou piratear dous comentarios das intervencións de mañá. Sandra mencionou unha frase que puxo nun PowerPoint: no encuentres clientes para tus productos, encuentra productos para tus clientes. Entón, xente que ten explotacións, etcétera, que poida ter un produto adaptado. E unha frase de Xoán Canas que era a necesidade de achegar relato, de que realmente a experiencia que unha persoa vai ter, o importante é que a poida contar o luns cando vai á oficina, e esa é a historia que decía Xoán que faltaba algunhas veces. Pois eso é o que nos achegamos. Nos achegamos o relato da paisaxe. Vou
o que vou dicir, algunhas cousas son da miña experiencia propia, outras son achegas de compañeiros os que lles consultei para isto. Por exemplo, un grupo de clientes que tiña que chegaron en avión a Santiago era un incentivo de mecánicos de automóvil que unha empresa que lles distribuía X produtos, pois aos que máis venderan en toda España, trouxouse a Galicia como para coñecer o país. E de Santiago cara a Lugo, pois funlles comentando un pouco o que se vía, e ao acabar o chegar a Lugo agradeceronme varios deles, chamoulles moita atención a información que lles dera sobre as forraxes. É dicir, levamos todos os anos vindo a Galicia a comer marisco e vemos estes campos de maíz e vemos esas herbais e nunca se nos ocorrera que son campos cultivados, que realmente, por exemplo, do que era o millo que cultivaban meus avós, que se aproveitaban as mazorcas, ao millo que se fai agora que é para silo, hai unha evolución brutal. E a paisaxe de Galicia, que a xente da cidade ve todo verde, naturaleza, é unha das paisaxes máis modificadas polo ser humano que poidan existir. Entón, é unha das cousas que nos achegamos, facer que a xente coñeza a paisaxe e, polo tanto, que interprete o que está vendo e o que vai comer procede de aí. Outra cousa que quería comentar é que moitas veces se confunde un pouco o que é un recurso patrimonial, un recurso natural, un recurso gastronómico, pero eso non chega para ser un produto turístico. O turismo é unha actividade económica, estuvemoslo falando, que supostamente ten que xerar beneficios. Entón, aquí estamos falando dun complemento de actividade de produtores de leite, de mel, de ervas medicinais, de viño, nos que se busca que o turismo complemente os ingresos desa explotación. E obviamente, hai diferentes maneiras de xenerar eses ingresos. Pode ser unha monetarización directa, é dicir, cobrar entrada, unha das cousas que se plantexaron esta mañá, é dicir, que alguén que vai visitar unha explotación, unha bodega, teña que pagar para facelo. Pode que ese prezo pode incluir, o normal, o lóxico, o ideal sería que incluíse unha pequena cata ou degustación. A segunda maneira de xenerar ingresos sería a venta directa dos produtos, a xente que visita esa queixería, esa adega, que poida comprar no momento eses produtos. E aquí, por exemplo, unha das cousas nas que nos detectamos, ás veces, problemas, por así decirlo, a min pasou unha experiencia de cando as Rías Baixas ainda estaban empezando a comercializarse, de chegar cun grupo francés a unha adega, que a persoa que atendía na adega me regale a min como guía unha botella de viño para que lle traia máis grupos e despois que quería venderlle a xente viño sen que o probasen. E a xente decía, non, é que queremos probar. Non vos podo abrir unha botella. Tuven que convencela eu de que lles abrise a botella que tiña destinada, digamos, para subornarme a min, para que a xente probase viño para podelo comprar. Oxe xa a xente, digamos que decatouse de que eso de comprar a ciegas tampouco é tan exitoso. Outro problema que estamos vendo en moitos sitios, a falta de que nos sitios onde venden eses produtos que non están sinalizados os prezos, é moito máis cómodo, sobre todo se estás plantexando te recibir a grupos, ter unha persoa que atenda e venda e outra que cobre. Bueno, pois eso, hai toda unha serie de infraestructuras, digamos, que hai que pensar antes de abrir ao público. E a terceira maneira de sacar proveito económico das visitas turísticas é porque estás facendo unha promoción, unha divulgación da túa marca. De maneira que se tes unha mínima distribución fora dese territorio inmediato, faz que esas persoas que quedaron contentos co teu produto, cando volvan ás súas cidades, vilas de orixe, busquen ese produto nos sitios onde poidan acceder a él, incluso, ainda que seña comprando online, cando non hai outra posibilidade. Pero todo isto exixe un investimento de infraestructura por parte dos empresarios ou da administración. Pois unha das cousas que xa me adiantaron aquí as compañeiras, o tema da sinalización. É dicir, unha das cousas que, por exemplo, se comparas as Rías Baixas con outros sitios, hai unha homoxeneización, creo que é da Diputación de Pontevedra, da sinalización da Ruta do Viño. Entón, todas as adegas están sinalizadas cos mesmos sinais, tú sabes exactamente que esa cor, ese sinal, indica unha adega da ruta. A posibilidade de acceder en vehículos, o sea, incluso iglesias, patrimonio, etcétera, etcétera, que están incluídas en rutas, é que é difícil chegar nun vehículo un pelín máis grande que un coche e se hai máis de 3 coches xa non hai para aparcar. Dicir, eso tamén hai que prevelo. Se tú queres ter xente, tens que facer que a xente poida, non digo que chegar ao pé da casa, pero tens que habilitar un espazo a certa distancia, cómoda de andar, para que a xente poida deixar o coche e poida deixar o bus se queres traer grupos. Xa non estou falando de facer 3 parkings para coches eléctricos, para Teslas e diferentes categorías de vehículos.
aseos. É unha cosa tan sinxela, pero que incluso hai museos ou espazos patrimonio. Estou pensando ahora mesmo, por exemplo, Santa Eulalia de Bóveda, que tanto que a queren promocionar, non hai aseos públicos en kilómetros a redonda, kilómetros. E iso sí que é unha cousa como moi necesaria. Despois, a limpeza estética do lugar do que se falou, o horario de apertura, pois eso, adaptarse aos turistas, pois se cadra efectivamente tens que abrir as fins de semana ou abrir só os domingos. Eu, a miña experiencia, a xente tampouco é que espere que estes abertos os 7 días da semana, pero sí que sería cómodo ter un horario regular. Que só abres os domingos pola tarde? Pois a xente sabe que só abres os domingos pola tarde na túa página web, ou no Concello, na oficina de turismo, onde seña que a xente ten acceso a información do que tes, pois se sabe que as condicións de visita son estas. O que non pode ser publicitar un horario e non o cumplir, porque eso pasa hasta en institucións públicas. Falouse en varias ocasións de crear o interese da beleza, da paisaxe como beleza. Bueno, a miña experiencia é que, digamos que os humanos somos tan curiosos que non é só a beleza o que nos chama a atención. O sea, todos lembramos o turismo de catástrofe que houve despois do Prestige. A marexadas de xente que viñan a ver como quedaran destropeadas as costas da Costa da Morte. Decir, ou, por exemplo, pois un anuncio de televisión, unha película, fai que de repente unha chea de persoas se acheguen a un sitio que lles causou curiosidade polas imaxes que viron en ficción. Entón, a beleza sí atrae, pero a curiosidade humana vai máis alá. Entón, a toma de decisións de persoa para onde ir, que ver, que facer, pois está condicionada pola facilidade de achegarse. Cando se falaba esta mañá de se era conveniente ou non que houvese un aeroporto, eu a vantaxe que lles vexo as cidades ou as comarcas que dispoñen dun aeroporto é a posibilidade de ofrecer escapadas de fin de semana para xente urbanita, para xente que poida... O sea, vir de Barcelona a Lugo de fin de semana é un pouco difícil, a menos que veñas en avión hasta Santiago ou a Coruña e veñas despois para aquí. As opcións de aloxamento, é dicir, hai todo tipo de xente que quere hotel de luxo, xente que quere paradores. De feito, o programa de paradores xorde nos anos 20, cando a xente rica empeza a ter automóviles e querer desplazarse para facer turismo, e un concepto bastante interesante. Agora, cas casas rurais. Entón, iso tamén determina a duración das estadías, que canto máis tempo estean por aquí, máis cousas van ver, máis gasto van facer. Unha das materias que temos pendentes que non nos axuda ao clima é o tema da estacionalidade do turismo, porque, claro, aquí temos de todo, pois parellas que veñen de escapadas románticas, familias con nenos, todo tipo de grupos de incentivos. Para que eles cheguen aos sitios e coñezan o que poidan descubrir neles, temos que visibilizar non só no terreo coa señalización que falábamos, pero tamén en rede, en internet. O sea, tú non existes se non apareces nos buscadores. Iso de aparecer nos buscadores é unha cousa super fastidiada, porque invertir en lo que eles chaman SEO, non, de posicionamento en buscadores, é inasumible para moitas pequenas empresas. Entonces, ou se crea un produto conxunto, pois eso, Ribeira Sacra ou Mariña Lucense, e as institucións axudan a financiar estas plataformas, ou tens que contratar con plataformas profesionais de turismo gastronómico ou de turismo na natureza, etcétera, etcétera, tens que suscribirte a esas plataformas que elas son as que fan ese investimento en publicidade. Do mesmo xeito, existen moitas revistas de papel ou digitais especializadas en turismo da natureza, que realmente onde podan a xente que está buscando unha escapada na Galicia profunda, pois aparte de ver onde poden dormir, poden ver os recursos de sitios que visitar e actividades que facer na contorna. E o papel da administración... Xa acabo. Acabo. Perdón, acabo. Entón, aquí tirarlle un pouco as orellas á administración, porque non é só publicar un folleto descritivo dunha iglesia románica que inclúa a publicidade de chourizos e viño que fai o sacristán, senón favorecer ou axudar a que as empresas existentes poidan mellorar, se poidan formar, controlar o feísmo tamén pode ser saberse ubicar unha tirolina nun sitio non sería mellor que noutro,
E unha suxerencia que me pareceu xenial, porque era algo que tiña pensado mencionar tamén, que dice o Chelo, é o de potenciar as feiras e mercados. O sea, unha das cousas que temos en Galicia, que non existen en moitos sitios de España, é isto das feiras. Eu, cando veñen turistas, sempre lles digo, mirade no Progreso a ver que feira hai mañá. E ide tomar a pulpo a feira. E así comprar o queixo que é feito pola xente do país, as fabas feitas pola xente do país. En Santiago de Compostela, evidentemente, o monumento máis visitado é a Catedral, pero é que o segundo monumento máis visitado e que máis ingresos xenera a cidade é a Plaza de Abastos. Pois aquí en Lugo está empezando, aquí na cidade xa se fixo un investimento, en Ribadeo, por exemplo, están funcionando polo visto moi ben os domingos no verán, en que os produtores locais teñen ese pequeno mercado de produtos locais. Entón, eu supoño que a miña idea sería que para nós poder mercalizar isto. Ai, me enrollei moito. Gracias. Nada. Bueno, eu antes de facer un pequeno resumo ou pasar un coloquio, propoño pasar xa a seguinte turno de intervencións e, pois, ao final, mesmo desde os asientos ou como seamos, pois podemos interactuar e plantexar distintos temas que están saindo sobre a mesa. Vale, moitas gracias, entón. Por favor, agora, José Cuadrado, José Luis Carreira Balín, Keina, Luz Divina e María del Carmen Sánchez. Moi boas. A ver, vaya, veciña, que... Moi ben. Pois moi ben, xa vemos que vai dando de sí o tema. Na tarde xa vai. Moi ben, presentámonos un poquinho José Cuadrado Oral da Mariña, porque a Lorenza Mariña Central, non sei se chamarlle, pero, bueno, en todo caso, moi ben, presidente da cooperativa Terras da Mariña. Falamos dunha ruta gastronómica que estades tamén levando adiante, que teremos a oportunidade de ver, comprobar e visitar no día de mañán. José Luis Carreira, representante de Ecoagroturismo Arqueixal, unha granxa familiar situada en Santiago de Albá, en Palas de Rei, suficientemente coñecida e xa se falou en outros foros e que hoxe tamén nos vai a dar a súa visión da súa experiencia, do seu trato e dos seus produtos, como están levando adiante ese gran proxecto que nos sentimos un pouco fachendosos todos os lucenses del tamén. Keina González, responsable de Xente Galicia, innovadora axente de viaxes online que comercializa escapadas temáticas, vacacións e experiencias especializada na comunidade galega, na que se ofrecen alternativas diferentes para satisfacer a todo tipo de produtos e, sin duda, os máis exixentes tamén. Ludivina Castelo Rei, de Vilalba, de Champivil, empresa dedicada a envasar produtos autóctonos e naturais, tal como setas, grelos, ortigas e outras. Se vos digo que hai pouco crearon unha cervexa de grelo, pois aquí temos a causante. E María do Carmen Sánchez Iravedra, representante de Embutidos Suarna, empresa, evidentemente, do concello que leva o seu nome, que desde o 2001 encárgase da comercialización e elaboración de embutidos artesáns de carne de porco. Benvidos a todos, moi boas tardes. Por este orden, se vos parece, José, comenzamos ca esa experiencia da Ruta da Faba e falamos da cooperativa da Mariña, que tú dirixes, por favor. Moi boas tardes. Primeiro agradecer o convite a estas xornadas. É un placer compartir mesa con estes profesionais do turismo e do sector agroalimentario. Como ben dicía aquí Eduardo, son Chaume Pepe, veño en representación da cooperativa Terras da Mariña. É unha cooperativa que eu sempre defino como un bebé empezando a camiñar, non? Está dando os seus primeiros pasos. É certo que nos constituímos no 2014, pero os dos primeiros anos foron burocracia, papeles e demás rollos, e saímos ao mercado no 2016. Somos 20 socios e dedicámonos sobre todo a producir fava de Lorenzá.
producir e comercializar en conxunto, non? Así como outras variedades tamén de fava, como pode ser a verdina, a fava amarilla, a fava mandilín, a fava do caldo, os frixoles negritos, vale, unha variedade da gama de todo relacionado co mundo da fava, pero o noso produto estrela, como non pode ser de outra maneira, é a fava de Lorenzá, que é un produto amparado por unha indicación xeográfica protexida e tamén avalado pola marca Galicia Calidade. A cooperativa nace pola inquietude dun grupo de agricultores un pouco coa incertidume da variabilidade de precios que hai neste sector e, sobre todo, buscando esa seguridade e intentando alcanzar eses nichos de mercado que por un só é difícil de alcanzar, non? E, sobre todo, conseguir esa produción homoxénea e conxunta. Estamos moi obsesionados co tema da trazabilidade do produto, que tan importante é hoxe en día que o consumidor final sepa realmente o que está consumindo e ofrecerlle aos clientes esa seguridade alimentaria. De feito, alguén que consuma as nosas favas pode saber perfectamente de que finca saíron, que produtor as produciu, toda a súa vida, o ciclo productivo da fava, que enfermedades sufriron, que produtos se usaron para previr ou curar esas enfermidades, etc. Pode levar todo un reflexo do que foi a vida desas favas que están consumindo. E tamén nace co obxectivo de profesionalizar o sector. O tema da fava non deixaba de ser unha actividade complementaria ou secundaria de outras actividades económicas que había nas familias. O home traballaba por fora e a muller plantaba a súa horta e tiña os seus produtos, pero sí queremos demostrar que pode ser unha actividade principal, que moitas familias podan vivir desto. E cada vez máis vemos que familias que se dedican xa inteiramente a esta actividade. E tamén buscando que a xente moza aposte polo rural. Como ben se comentaba aquí, parece que nos inculcan desde pequenos, irnos para fora, estudiar, isto non dá nada, olvidadevos desto, pero todo o mundo, algunha vez na súa vida, necesita un abogado, algunha vez na súa vida necesita un médico, algunha vez na súa vida necesita un dentista, pero todos, absolutamente todos, incluídos abogados, dentistas e médicos, necesitamos, como mínimo, 3-4 días ou veces ao día comer. E todo eso é gracias a quen? Aos agricultores, gandeiros, pescadores que se dedican ao sector primario. Entonces, si botamos de menos que a xente moza aposte polo rural e se sinta orgulloso do rural, porque parece que vas á cidade, parece que como que dá algo de vergonza dicir que te dedicas a isto, non? Realmente temos que un pouco escapar deso e sentirnos orgullosos do que nos dedicamos a potenciar o noso rural. E agora, para falar un poquinho da ruta, na cooperativa, a través tamén de outras dúas empresas do Concello, como é o Pazo de Tobar e o Forno de Tobar, xurdiu a iniciativa de que facemos con todo isto, que podemos ofrecer para dar a coñecer o territorio e, sobre todo, os nosos produtos. Había que enfocar un poquinho o turismo. Eu penso que está todo inventado, temos todo aí. Simplemente se trata de poñer en valor o que temos e potenciar o que temos. Témolo aí, simplemente se trata de que a xente o coñeza e o disfrute, e se leve esa experiencia. Entonces, a ruta consiste en pasar un día inteiro no Concello de Lourenzá e quixemos misturar o que é a fava, como non podía ser de outra maneira, pero tamén co patrimonio cultural, coa historia, coa gastronomía, coa natureza, levar un pouco un conxunto, que non fora tamén todo o día fava, nin todo o día, sabes, un tema monotemático. Faise moi agradable, dura entre 6-7 horas, pero a xente pasa o tempo volando, porque como son diferentes temáticas e demás, a xente, a verdade que é moi agradable. Leva incluído unha visita ao Centro de Interpretación da Fava, leva incluído unha visita á Igrexa de San Salvador co Museo de Arte Sacro, que é impresionante, espectacular. De feito, toda a xente que nos veu visitar ata agora alucina, sinceramente. Despois, vamos en bus hasta a seguinte parroquia, e ali facemos unha pequena ruta de senderismo de 20 minutiños, moi sinxela, polo carón dun río que nos leva ata un antigo muiño de quendas, que foi rehabilitado polo Concello,
E ali pois explica un poquinho en que consistían esas quendas e como se traballaba daquela, e aí teremos un tentempié de fava, non? Que non desvelarei máis, senón xa mañá non ten gracia. Despois, nada, continuamos a visita polas distintas parroquias, en todo un momento acompañado dun guía que vai explicando pois, o que se pode ver e as cousas máis características desa parroquia, e dirixímonos hacia un miradoiro, que se chama Miradoiro da Veliña, onde se pode ver todo o val de Lourenzá, desde unha única panorámica. Non? Ahora mesmo sí é certo que non están as plantacións nin as fincas moi visibles porque non é a época estamos xa fora do ciclo productivo da fava, pero sí se pode ver unha panorámica perfecta do que é o val de Lourenzá. Nese recorrido podes ir parando. Ahora, como ben acabo de dicir, nesta época non, pero podes ir parando nas diferentes parcelas dos socios da cooperativa e a xente pode interactuar co agricultor directamente e incluso participar nas labores que se esteñan levando a cabo en función da época do ano no que se faga a ruta, pois se coincide en maio, pois poden participar no que é a plantación, ou se coincide en outubro e novembro, poden participar no que é a recollida e interactuar directamente co agricultor. E por dirixiremos ao Pazo de Tobar, onde comeremos no propio pazo, con produtos típicos da zona e da Mariña, con fava de Lourenzá, como empías de outra maneira, bonito de Burela, merluza de Celeiro, percebes, etc. Non? E leva tamén incluída a visita ao propio Pazo de Tobar. A partir de aí, xa pola tarde, dirixímonos ás instalacións da cooperativa Terras da Mariña, onde se pode ver o procesado final do que é a fava, a conxelación, o procesado, o envasado e a comercialización. Coa idea de que a xente leve unha idea do que é o proceso productivo da fava. Porque nós vemos a fava que chega ao mercado nunha bolsiña e todo o que queiras, pero a xente non coñece todo o proceso e toda a vida que tuvo esa fava detrás. E a verdade é que a xente agradece coñecer esa experiencia de primeira man. Isto nace tamén como un proxecto piloto, centrado no Concello de Lourenzá neste caso, pero coa idea de medrar e seguir dirixíndonos a facer unha ruta de 3, 4, 5 días incluso englobados na Mariña lucense. Un día en Lourenzá, outro día en Mondoñedo, outro día en Ribadeo, un pouquiño que a xente chegue e se poida quedar como 3, 4 días na nosa comarca e poida disfrutar dela, porque en realidad moitos dos que veñen dicen que grande descoñecido é este lugar, non? Si se coñecen as catedrais, si se coñece tal, pero moita xente que vai coñecer as catedrais vai aí, e cando acaba, ve aquelo e dice, e agora que? Que facemos agora? Pois un pouquiño para intentar solucionar a xente esa dúbida de que agora que, pois queremos presentar esta pequena rutas que nace como ruta da fava, pero si queremos ampliála a outras rutas que poida haber pola Mariña e outros lugares. Para ir rematando, convidarvos a todos a que asistades mañá á ruta e a que podades comprobar de primeira man o encanto que ten Lourenzá. Moitas gracias, José Luis Arqueixao, pois escoitámoste con gusto. Bueno, pois nada, boas tardes. Tamén agradecer á Diputación, á organización destas xornadas e que nos houbera convidado a mostrar aquí a nosa pequena experiencia nesta parte do turismo, non? Nos cando, Arqueixal como queixería xa leva 25 anos, pero na parte do turismo foi buscar un pouquiño máis que estando nun sector tendo unha granxa e tendo a transformación de produto dun produto con denominación de origen e en ecolóxico, pois pensamos que a posibilidade de un proxecto que nace polo ano 2007 de agroturismo, non? E pensamos en ecoagroturismo, non? Unha palabra moi longa, pero que realmente define un pouquiño así o que é o agroturismo en ecolóxico, non? Foi a recuperación dun espazo, unhas casas que estaban abandonadas, que hai moitas por todo o país, e o que fixemos foi poñelas en valor para que a xente para dedicarlas ao turismo rural, a este agroturismo, e cando as persoas viñeran, pois poderan, tuveran un poquinho máis fácil para chegarse á cultura local e ese modo de facer que nós temos ali, non? É unha maneira de que parecíanos, porque viñamos dun turismo onde
nos parecía que con facer instalacións de aloxamento xa era suficiente, non? De feito, a experiencia que tiñamos polo país era que casas de turismo rural para ir a aloxarse, pero a veces non había nada ao redor de produción ou incluso, en algún caso, algúns que se dedicaban á produción gandeira, por exemplo, pois cando se quixeron dedicar ao turismo, pois pecharon a explotación porque parecía que había unha incompatibilidade entre producir, ter unha granxa e ter turismo. Porque parece que os turistas podían non estar moi a gusto pois cheirando que as vacas ten por ali. Isto é unha realidade, eu coñezo varios casos. Despois chega o turista e pregunta polas vacas, claro. Ou polos produtos das vacas. E hai que responderlles que está prohibido, que non se pode dar leite fresco aos turistas, que o biscoito caseiro non se pode ter e que hai que darlles magdalenas Martínez ou Eas ou, bueno, calquera destas. Bueno, eu creo que isto pasaba así, pero ese tempo pasou e agora pois xa se buscan outras cousas, non? Estamos virando que o turismo ten que ser un turismo con experiencias, non? E cada vez máis estamos agora que se falaba de que a xente busca experiencias, vai a un sitio e busca un aloxamento, pero vai a un sitio por algo, non por aloxarse nunha casa. Hai lugares que o teñen relativamente fácil, non? Porque se estás nunha zona que xa ten unha demanda turística, pois pode ser que con ter o aloxamento xa é suficiente, pero se estamos nunha zona, bueno, nós tamén estamos no Camiño de Santiago, tamén xa hai un público que pasa polo camiño e busca aloxamento, pero non temos outro tipo de... Temos que crear noso propio produto para que a xente poda vir ali e buscar algo, non? Entón, en esas, pois, para hacernos interesante, bueno, desde moito punto de vista, por un lado, para complementar un pouco máis a renta, e por outro lado, algo que tamén agora se fala moito, que é iso da famosa economía circular, non? É dicir, de poder pechar o ciclo o máximo posible. Entón, nós pensando neso, pois dixemos, bueno, se nós cuidamos unhas pradeiras, conservamos a paisaxe, e unhas vacas pacen ali, e do leite que dan facemos queixo, e temos un turista que ven ali e come ali o queixo, pois todos os valores engadidos quedan no territorio, non? E eu creo que non solamente se xenera máis economía e máis desenvolvemento local, sino que ao mesmo tempo ese turista vai moito máis agradecido e leva moito máis experiencia na súa visita. E dai xurde que quixéramos plantexarnos algunhas experiencias, entón pensamos que, bueno, xa o feito de vir ali unha persoa a aloxarse no establecemento, pois xa ten a oportunidade de visitar a granxa ou de facer a foto coas vacas ou acompañar as vacas, non? Pero queríamos buscar algo máis, entón creamos uns talleres que son uns obradoiros de elaboración do produto onde poda facer o seu queixo e leválo, non? E isto, pois, empezamos a facelo con familias, pero despois, pois, algunha axencia do Camiño de Santiago, que sí que é verdade que a xente que fai o camiño, basicamente, vai a camiñar, pero xa hai outro tipo de público que camiña menos e que quere facer un turismo máis light, non? Como chama esta, non? Entón, ten que queren vivir experiencias ao mesmo tempo. O sea, pasan polo camiño, pero coñecer o que pasa, o sea, como é a cultura dese camiño. Porque xa sabemos que ao pé do camiño, pois, o que podes observar na paisaxe, pero todo o demais está pensado só para servicios ao peregrino e non para enseñar a propia cultura do lugar, non? Tens que salirte fora da franxa do camiño. E aí empezamos con a experiencia que é esa, de facer unha visita, coñecer un pouco o que é unha aldea da Galicia profunda, sin estar, bueno, un pouco contaminada porque é o efecto do camiño, non? Porque de alguma maneira pues, non mantén esa esencia, porque non pode ser. Entón, pois, desplázanse 3 kilómetros e poden ver algo que, bueno, coñecer unha aldea, visitar, bueno, nós temos tamén unha pequena casa que fai de Economuseo Vivo, que é unha casa que ten 250 anos e conservase como fai 100 anos, está viva. É dicir, ti entras na casa e parece que hai xente que se transporta á súa infancia. E iso tamén é moi interesante, porque agora estamos tamén noutro momento onde hai que xogar con máis con un sentido, non? Entonces, se podes tamén utilizar o sentido do olfato, dos cheiros, é moi interesante, non? Aparte dos das vacas, que se identifican facilmente, hai outros cheiros que tamén nos transportan, e parecenos tamén que pois moi interesante. A veces quedámonos incluso sorprendidos cando xente de outros lugares, de outros países, pois ao mellor entra nesa casa e es transporta a súa infancia.
porque os rurales son moi parecidos, son máis parecidos do que pensamos en moitas partes do mundo, non? Bueno, pois eso, fan o seu propio, pois de alguma maneira visitan, ven, escoitan, tocan, palpan, fan un queixo que ao mellor nunca fixeron, bueno, por suposto, ao mellor nunca fixeron queixo, además non fixeron un queixo daqui, non? E levan, e ao día seguinte, pois, degustan, non? Quero dicir que eso é unha experiencia bastante potente, que ten moito calado e que a xente agradece moito, non? Seguramente que eso sí que queda grabado, non? Bueno, pois, vendo estas cousas, pensamos tamén en fazer outro tipo de experiencias como a de Pastor por un día, non? A veces, cando eu dicía isto de Pastor por un día, dicían, pero coño, o sea, que alguén pode vir interesado en ir a guardar as vacas. Bueno, pois non é tan sorprendente, porque realmente, a mellor é sorprendente para nós, porque se nacemos guardando as vacas e nos pedían que fóramos e non nos gustaba ir, pois evidentemente, agora a mellor non buscamos eso. Pero hai moita xente que non tuve ese contacto e ademais que ese tipo de experiencias que son máis potentes, pois si ten moito. De feito, hai xente que pregunta se as vacas se poden tocar. O sea, hai unha xencia de viaxe que chama e digo, poden ir cosas, poden tocar os animales? E insiste moito, non? Porque eso é porque alguén lle está demandando, non? Entón, bueno, pois creo que estamos nun momento que isto é posible, a nós estamos moi satisfeitos, queremos ainda ir un poquinho máis alá, se se pode, ampliar a oferta esa experiencial. E si que temos na nosa comarca, que é unha comarca maravillosa, eu que vou a dicir, pero como outras moitas, como a Ribeira Sacra, pero a Ulloa ten tamén unha paisaxe moi particular. Hai moitas iniciativas, pero sí que nos falta un poquinho esa coordinación, o sea, que estamos moi coordinados entre nós, quizáis para facer paquetes, non? Eu digo, cando ven xente aquí, digo, isto é maravilloso, aquí hai moitas cosas que facer, isto ten moito potencial. Eu digo, ten moito potencial, pero, pois non sei, se eses guías turísticos, esas agencias de viaxes, esos que realmente ven potencial, pois que veñan ali e que os actores do territorio estaremos dispostos a colaborar. O que non podemos é crearnos paquetes turísticos, podemos crear un noso pequeno establecemento, pero eso quedase curto, porque a verdade é que cando unha persoa desesperada vai pasar o fin de semana, pois hai que ofrecer, e hai cousas para ofrecer, non? Pero teñen que estar organizadas, coordinadas, e a veces atopámonos con eso de que hai cousas que non teñen horarios, non son, ou sea, cando vas visitar, bueno, que comentaba esta guía que comparto plenamente porque isto é o que está acontecendo e é unha deficiencia que temos, non? A parte que non vou a incidir no da señalización, pero por si con máis axuda, pois pode ser, non? Home, é verdade que non hai que señalizar excesivamente. A mí dicíame unha vez unha turista, dicíame, mira, o maravilloso que é que fui unha Ribeira Sacra, isto fai 5 anos, non sei se agora ainda sigue así. Díxome, quería comprar unha botella de viño e costoume sudor e lágrimas buscar unha bodega e que me venderan viño. Isto en Cataluña non ocorre, porque están os letreiros ao pé da carretera que parece que tens que apartarte e non che agrada nada que todo o mundo che queira vender tanto. Eu digo, nin tanto, nin tan pouco. Pero se queres ter a opción que polo menos teñas un mínimo de guía, que despois teñas que descubrir pola tua conta para buscar a bodega, non? Que tamén pode ter o seu aquel, non? Bueno, pois eu non sei se xa consumín o tempo. Ben, pois, nada, simplemente decirvos que para nós cada vez máis o sector agroalimentario é un potencial económico importante, o turismo ligado co sector agroalimentario é un camiño de futuro, está claro. Moitas grazas. Xeina, por favor, boa tarde. Presidente Galicia. Bueno, buenas tardes, muchas gracias por la invitación. Yo, bueno, voy a contar un poquito la experiencia de una empresa que nació hace X años, donde, bueno, somos 3 socias colaboradoras, trabajadoras, y apostamos por el turismo sin venir del mundo del turismo y sin venir en el mundo online. Entonces, cuando contábamos un poco nuestra idea de negocio que teníamos en mente, pues mucha gente no confiaba un poco en lo que podíamos llegar a hacer o poner en valor, porque teníamos mucho desconocimiento, pero a base de, bueno, mucho trabajo y hacer muchas horas y empaparse un poco, pues hemos creado lo que es una plataforma online de venta de escapadas temáticas
exclusivamente en la comunidad gallega. O sea, nuestra idea era, como viajeras y como lo que más nos gustaba a nosotros era escaparnos a zonas y bueno, conocer los territorios un poco más allá. Veíamos que para montarse su propia escapada a nivel particular teníamos que destinar un montón de esfuerzo y tiempo porque, claro, querías ir a una zona, en la zona que veo, qué me puede ser sugerente, qué horarios de apertura tiene, cómo hago, ya teniendo una intención de llegar a un determinado destino. Entonces, nuestra idea era decir, bueno, pues nosotros lo que tenemos que hacer es vender Galicia, que somos gallegas y el territorio nos fascina, y cuando veíamos, inclusive cuando viajábamos a otros países ya no europeos, sino poco desarrollados, veíamos que ponían en valor la riqueza desde ir a hacer una caminata entre bosques de bambú y acabar haciendo, pues a lo mejor un rollito de primavera en una cabaña. Y decíamos, madre mía, aquí con todos los viñedos que hay. O sea, se nos venían muchas ideas a la cabeza, pero no sabíamos muy bien cómo articularlas para que el proyecto empezara a madurar y luego que la gente empezara a verlo como algo de quiero reservar, me quiero ir. Entonces, bueno, el enorme potencial que veíamos, como comentaba, las información propuestas y dispersas y poco integradas, y luego como proyecto veíamos que podía haber una oportunidad de negocio y ahí nos pusimos a ello. ¿Qué siente Galicia? Bueno, pues lo que intentamos y que a día de hoy, después de muchos años, fuimos perfeccionando, es crear una web de venta de escapadas, experiencias y viajes, especializada en la comunidad, como decíamos antes, y donde ofrecemos un montón de actividades y opciones. Ahora mismo hay casi 500 planes donde se pueden no visualizar, sino en el que puede reservar con una fecha para, bueno, de alguna manera agilizar todos esos, lo que comentábamos antes, de ver, quiero reservar, me quiero ir este día, veo este calendario, veo este precio, puedo hacer con este tipo de actividades, y a mayores damos una información un poco de la zona de que visitar. Claro, todo esto tiene que haber un previo conocimiento pues, del destino, porque inclusive lo que más nos llamaba la atención, que es con el desarrollo de los poquitos años que llevamos, es que el 70% de nuestros clientes son mayoritariamente gallegos, es decir, gente que somos de aquí y que nos estamos yendo a determinadas zonas con una escapada de fin de semana, 1, 2 o 3 días, a conocer y a vivir, salir un poco de la rutina, que al lado pues, hay destinos súper interesantes y que desconocemos, y diariamente nosotros que trabajamos ahora en el proyecto, claro, cada día incorporamos una nueva cosa, descubrimos algo nuevo, porque esto abarca un montón de actividades y de alojamientos que se puedan ir incorporando. Pues nuestra idea era que fuera muy visual, es decir, entrar, ¿qué ocurre? Luego os cuento un poco las debilidades que podemos tener y con lo que nos hacemos día a día que estamos peleando. Pues ver la temática, que quiero hacer ruta enoturística, escapadas enoturísticas donde da ese componente siempre con actividades complementarias, que es la época de la recogida de las setas, perfecto, que me quiero ir de balneario, que quiero ir de spa, que quiero hacer el Camino de Santiago, que tengo niños, especial de niños, es decir, ir incluyendo todo eso en una oferta que esté muy organizada y que a mayores puedas filtrar por precios, por zona, buscar hoteles en concreto, etc. Este es uno de los pantallazos de lo que sería Siente Galicia cuando entras en todas las escapadas enoturísticas. Tenemos un poco de todo de las denominaciones. Yo soy de la zona de Ribeira Sacra, entonces siempre creí mucho en la zona, pero hoy todavía creo más, visualizando un poco hasta dónde nos estamos llegando. Y es que anteriormente se vendía mucho, tengo que comentarlo, pero se vendía mucho Rías Baixas. Desde un periodo para aquí percibimos que la zona está incrementando un montón. Es nuestro segundo canal de venta. También hemos intentado posicionarnos mucho a nivel online de poner cualquier palabra clave en el buscador Google y que nuestra portal salga, pero la gente viene, se queda encantada. Donde más percibimos eso es en las épocas de verano, que la gente tiene un periodo de más tiempo para el periodo vacacional. Veíamos que nos llamaba gente de Madrid, Alicante, es que quiero ir a esa zona, es que ya no era Rías Baixas solo, ya podíamos movernos un poco más dentro de Galicia, porque claro, venían 7 días ¿para dónde iban? Para donde tenían etiquetado Santiago de Compostela, Rías Baixas, no. Hoy ya se percibe que hay otro tipo de turismo y cada vez, bueno, pues estamos intentando llegar más ahí. Entonces, comentando un poquito lo que hablábamos antes entre todos, nosotros, claro, como negocio, como proyecto cuenta ajena, tuvimos que ser agencia de viajes online por una serie de requisitos burocráticos, es decir, no éramos un canal de comunicación, es decir, vendíamos actividades con establecimientos, con una serie, teníamos que estar avaladas, etcétera, conseguir todo muy reglado.
y somos agencia de viajes. ¿Qué ocurre? Hoy en día lo que tenemos todo en página ha sido seleccionado por nosotras. Nadie, o sea, hay veces que hay peticiones de quiero estar en el portal, ¿cómo puedo hacer? Nosotros intentamos, porque claro, la experiencia también te va llevando a tener que ir calibrando un poco aquellos establecimientos, actividades que dan una atención buena, porque luego la repercusión para nosotras es grande. Luego nos llaman, mira, es que he ido a esta casa, hacía un frío del demonio, no había ni la chimenea ni estaba la calefacción. Claro, tenemos que ir haciendo como unas pequeñas auditorías, entre comillas, para ver que aquel producto que tenemos cumple unas exigencias, porque hay precios desde 40 euros que te puedes ir a escapada hasta, bueno, pues hay para todos los niveles. Y hay algunos que son más exigentes y luego porque la empresa no queremos ir a un low cost puro y duro, o sea, queremos ir a sensaciones, experiencias, escapadas de fin de semana y cubrir, bueno, unos cánones de calidad por parte de todos, desde que realizas la reserva, la atención que nosotros damos, el postventa, la atención que reciben cuando llegan allí, o sea, aparte nos comentan todo, o sea, la gente nos cuenta, he llegado allí, no sé qué, bueno, claro, nosotros podemos hablar con el establecimiento, con el proyecto de actividades y transmitirle, pero claro, muchas veces si hay determinados cánones que no se cumplen, con nuestra pena tenemos que dejar de tener esa actividad. Luego, nos encanta el desarrollo tecnológico y estamos continuamente mejorando eso. Y hoy en día tú puedes ver una escapada de irte a X zona con una actividad y ya el sistema te permite sumarle actividades complementarias. Es decir, estamos trabajando ya más en el diseño de tu propia escapada. Aparte de que la tenemos paquetizada, se está mejorando esa parte, que es un proceso un poquito complicado, pero ya está visible, donde tú reservas y luego te sale, quieres una actividad visita bodega, quieres catamarán, quieres realizar el tren turístico, una serie de cosas para que ya sea más atractivo. Todo eso tiene un inconveniente, vendemos online. ¿Qué ocurre? Muchas de las actividades que teníamos en mente y donde tenemos un historial y sabemos que funcionan perfectamente, van muy enfocadas para grupo. Nosotros, al ser un portal de venta, claro, puede ser una habitación individual con sus actividades complementarias, habitación doble, con hijos o no destinadamente a grupos. Teníamos la limitación de que lo que comentaba antes Mónica, pues hay determinadas actividades que funcionan muy bien, pero sí es un grupo en sí, porque luego llegaba la reserva, llamábamos al sitio en concreto, no, es que hoy no estamos. Y yo, ay, ¿cómo no estáis? Pero si nos ha entrado una reserva y no nos habéis avisado. Todo esto el primer año, segundo año, ahora llevamos 7, sabemos perfectamente cómo tenemos que trabajar. Tiene que ser con actividades que tengan un calendario, no tiene que ser los 365 días del año como nosotros trabajamos, pero si el turista o viajeros se mueven en un periodo determinado, más de un fin de semana, por lo menos en un horario en concreto, sí el tener una disposición para atención, porque si no, no se puede comercializar. Eso, desde nuestra parte, es la barrera más grande que vemos a la hora de incorporar nuevas ideas, nuevas actividades y un poco pues, nuevas experiencias que se pueden paquetizar. Y luego, este año hemos hecho la experiencia de realizar un paquete por nuestra, bueno, pues visita a Galicia, conoce Galicia. Entonces, creábamos 3 días en una zona, 2 en otro, 3 en otro, porque claro, había gente que venía de fuera y nos decían, damos atención telefónica, donde nos llaman, mira, quiero ir a Galicia. Otra gente ni nos llama, o sea, realmente el portal vive por su propia, funciona por su propia cuenta, las reservas entran de madrugada, de tarde, hay gente que llama, otra que no. Pero nos decía, madre, pero si yo para ir a trabajar llevo 1 hora, eso es cerquísima, o sea, es que, claro, nosotros desde aquí decíamos, pero ¿cómo van a ir hasta aquí si tal? No, es que realmente Galicia en 7 días se hacen paquetes muy interesantes donde se hace un poco, te puedes ir con un poco una idea de todo lo que interesante y donde el turista realmente dice, madre mía, pues qué experiencia ha vivido, porque no ha parado, se ha llenado de mogollón de emociones, ha tenido experiencias desde el punto, desde el mar, desde el interior, entonces con lo cual es muy cerquita un punto y otro. Y nosotras mismas que estamos aquí nos dimos cuenta de esa vertiente. Entonces creamos un Conoce Galicia. Aparte de lo que es la temática, todas las temáticas que tenemos, creamos una temática de Conoce donde teníamos solo para el verano, porque claro, enlazar todos esos puntos con todas las calendario, tarifas, etcétera, era un poco complicado, entonces solo era en la época pues, de los 3 meses de verano y la verdad que funcionó bien. Y bueno, esa es un poquito la experiencia que puedo contar desde el otro lado de la parte de comercialización y comunicación. Muchas gracias. Ludmila, veciña Vidaluesa. Boa tarde. Boas tardes. A ver, eu non traigo nada preparado, pero bueno,
Falamos de turismo agroalimentario. Bueno, pois penso que en Galicia o turismo agroalimentario, pero iso que sacando a zona dos viños, o resto está todo por facer. Eu vexo que a nosa fábrica chega moita xente, pero xente porque paran en un restaurante en concreto en Vilalba que prácticamente ten os nosos produtos. Entonces, de aí que ven xente bueno, pois moi diversa de moitas zonas, ao final acaban na fábrica. Chegan a unha fábrica onde se encontran con produtos diferentes, pero ao mesmo tempo produtos autóctonos e cada produto ten unha historia. É dicir, se facemos un turismo agroalimentario, a min creo que xa vamos tarde. Antes mencionábase Navarra, onde prácticamente todos os fines de semana hai excursións, pero excursións que van parando en bodegas grandes, pequenas, en explotacións grandes, pequenas, incluso nos produtores grandes e pequenos, e ao final todo se consigue unha economía local importante e ao mesmo tempo un conocimiento de todo o que temos ao rededor. Por exemplo, eu son de Villalba, moita xente que chega ali e lle dicen que a empresa que máis setas silvestres prácticamente non só de Galicia, sino sí que de unha parte importante de España a sacamos desde Villalba, moita xente non o cree hasta que chega ali e o ve. Que as ortigas se comen, pois non o creen. Que hai cervezas de grelos e de berzas, pois todo eso, que decir, unha vez que incluso desde as administracións que se fan pois as guías turísticas e todo o que facíamos antes, e cando se fala, entras no portal de un pobo e na parte agroalimentaria se mencionan os queixos e o roscón, hai moitas máis cousas. Hai moitos máis produtos que tamén deberían de ter aí a súa mención. Por exemplo, nosotros facemos produtos autóctonos. Por qué? Porque eu e tanto os componentes de Champivil creemos, o primeiro, en que calquera industria o primeiro que temos que desarrollar é o produto que temos ao noso lado, é dicir, o produto autóctono. Por qué? Porque en calquera lugar, en calquera ciudad, en calquera pueblo, hai unha historia que empeza desde o pico máis alto. En ese pico máis alto, algún día, cando non existían coches, cando non existían carreteras, tiñan que comer algo. Quere decir, e non tiñan unha forma de transformalo. Entonces, eles como preparaban os seus produtos? Cando non existían medicamentos, non é que non existiran, sino que simplemente non podían chegar a eles, que plantas eran as que consumían para ter un bon estado de salud? Pois nosotros intentamos facer eso, é dicir, as ortigas no seu día se consumían porque eran boas para a sangre, porque eran coagulantes, pois nosotros metémolas no frasco. É dicir, o que algún día se utilizaba no rural, onde non podía chegar naide, ese produto témolo aí. Ese produto, a calquera persoa con unha explotación pequena, durante un mes pode desarrollar ese produto e pois é un valor máis, un valor engadido, para salirse de alguma maneira e vender o que el ten, por exemplo, pois unha explotación, queixos, como falaba antes, se foi Chelo de Gandería Quintián, teño unha queixería, pero ao mesmo tempo se a un queixo lle añado unhas setas ou unhas ortigas ou algo, é un valor engadido, é dicir, teño a queixería, pero como queixerías hai tantas, pois ao mesmo tempo podo coller un produto local e autóctono como serían as setas ou como serían as ortigas e ao mesmo tempo esa queixería xa se está distinguindo. Xa podemos organizar unha visita, organizar algo que nos leve ali. Ao mesmo tempo, se ese señor que ten a queixería utiliza eses produtos que son dun produtor ao mellor que está ao lado e ao mesmo tempo ao lado hai un restaurante que é o que vai a preparar todos eses produtos, pois eu creo que o temos todo. Que nos falta? Seguramente organización e, como non, colaboración. Tamén é verdad que aquí somos eu creo que moi nosos e aquí tamén nos queda moito camiño por andar, de que non nos molestamos en conocer o que fai a persona que temos ao lado. E non lle compramos a persona que temos ao lado. E ao mellor tampouco lle vendemos o produto. Pois vámoslo vender a 50 kilómetros que, mira, a este para que le vai a vender. E é así, somos moi así entre veciños. Habrá xente que discrepe, eu creo que non. Bueno, nosotros apostamos por eso, pola economía, primeiro, local e autóctona. Primeiro, antes de traballar ningún produto, o produto temos que telo ao lado. É dicir, eu se teño a miña industria en Vilalba, non podes comprar o meu produto a Madrid ni a ningún sitio. Por qué? Porque xa me traigo 500 euros de gastos en portes. Como vou a competir con outras empresas? Non podo. Entón, primeiro, todo o que teño ao lado. Si conocemos todo o que temos ao lado e traballamos
con todos os produtos locales e uns nos axudamos aos outros, eu penso que un turismo agroalimentario en Galicia, en Lugo concretamente, xa tiña que estar funcionando fai moito tempo. Porque aparte que Lugo, como provincia, é unha provincia que ten todo, porque ten a costa, ten o interior, e no agro, non? Que prácticamente no que estamos ahora mismo falando, pois incluso si é para un... A ver, se queremos facer un recetario, podemos facer desde os postres, temos todo, temos os postres, temos os primeiros platos, temos os segundos, temos a bebida prácticamente toda. É que non nos falta nada. Simplemente eu creo que nos falta creelo, xuntarnos, seguramente, todos, é dicir, desde os que teñen os portales turísticos, a administración, o consumidor, o produtor, a industria. Creo que para que todo isto funcione, o primeiro é colaborar uns con outros e creérnolo. Porque témolo todo. Eu creo que en Lugo que o temos todo. Non sei. Eu son moi de Lugo. De feito, nos valores así, nos catálogos, cando poñemos Xampivil, poñemos autóctonos, rurales, e ao final poñemos de Lugo. Porque sí, porque creo que o temos todo. Que non nos falta nada, só nos falta creelo. Bueno, nosotros na nosa empresa, traballamos setas silvestres, traballamos grelos, berzas, ortigas, bueno, ahora estamos facendo mostras con desarrollos de outras cousas preparados para a tortilla. Penso que utilizamos todo o que temos no noso rural, ou na nosa zona, creo que estamos envasando todo. Que nos falta? Tamén nos falta aquí moita vinculación ca administración. Por exemplo, no noso sector, eu nunca oigo falar, cando se fala de produtos de Lugo, nunca oigo falar de grelos. Grelos só os hai en Lugo, sinto moito. Que na Viza o hai en todas partes? Sí, pero nosotros temos un grelo diferente. Nas setas, somos os maiores produtores de setas, e naide o sabe. Por exemplo, ahora mesmo estás acabando a campaña na que estamos en este ano. En Lugo, empresas de Lugo, bueno, estamos nós e outra empresa que hai no Corgo, pero, bueno, non sei exactamente o que traballa. Bueno, pois habría dúas. Pois non hai dúas. Hasta fai 3 días había 13 empresas comprando setas por Lugo, en toda Galicia, pero que estaban ubicadas en Lugo, os almacenes. De esas 13, só hai constancia de dúas, que as que nombramos antes, e logo a miña e outra que hai no Corgo. Quen as controla? Por que a nadie lle interesa controlar eso? Quero dicir, as setas é un produto que en toda Castilla e León está facendo un produto, un turismo agroalimentario, onde están as casas rurales, onde a xente as vai a recoller. Por que non o facemos en Lugo se en Lugo somos os maiores produtores? Creo que fora adiántanse con produtos que nós temos. Tamén é certo que eu vexo que ali hai colaboración, cando se unen para vamos a facer isto, porque hai facer unhas rutas para isto, para que todos nos movamos, porque temos eles en ubicación, as aldeas son máis pequenas, os povos son máis pequenos, pero o fixeron e o conseguiron, porque nosotros non podemos. Entonces, creo que desde todos os sectores, vamos, desde o consumidor hasta a administración, as industrias, todos, creo que sería moi importante a unión e poñerse a traballar xa, porque vamos moi tarde. Pero, bueno, estamos aquí e que xa son pasos. E, bueno, pois creo que pouco máis, non sei que máis podo decir. Divina de Lugo, sí, pero antes de Mourense. Sí, da Madalena. Somos da mesma parroquia, entón, sí. Casualidades. Moi ben, María do Carmen. Do coche comese todo, tamén. Todo. Cando estábamos, aproveitase todo e... hasta los andares. Pois non la contas agora. Eu sí que podo dicir que son da Galicia profunda, non somos Ribeira Sacra, nin antes dicían que desde o Manzanal non se conocía os Ancares nin o Caurel. Pero, bueno, estamos entre todos intentando facer que se conozca a nosa zona, a zona dos Ancares, porque sempre os Ancares e o Caurel foron moi xuntos, Fonsagrada, e somos unhas pequenas empresas moi pequeniñas, pero que estamos facendo que entre todos se tal. Eu vou agora moito, como dicen, o do comercio, por circunstancias, tuve que salir ás feiras. Personalmente levo como 4 anos que fago moitas feiras, por aí. Eu sempre vou cos carteles de Navia de Suerna.
unha señora sempre me dice, pero bueno, tú que faz? Vendes o embutido ou vendes o teu pueblo? Pois fago as das cousas, porque se vendo o embutido dos Ancares, de Navia, pois vendo o pueblo. E se vendo o pueblo, pois habrá xente que vai ali e que acabe comprando o embutido. É unha cousa que colabora. Entón, vou tamén, como dicían tamén aquí, do mercado de Ribadeo de produtos locais dos domingos, pois sí, funciona moi ben. Eu vou todos os domingos do Brao, desde Navia a Ribadeo, fago tamén os mercados dos miércoles, e vou todos os días, e aí ves que a xente, que moita xente non dicía, onde queda Navia de Suarna, onde tal e cual, digo, pois a 2 horas, mi madre, 2 horas. Digo, no, pero bueno, se vai usted por Mera, tal e cual, eu fago un pequeno croquis. De paso que estón vendendo os chorizos, estónlle vendendo xa, facendo o croquis por onde ten que ir, tal e cual. E ali, que tal? Pois mira, pode subir a Piornedo, pode ir ver, porque tal, vai por esta carretera que se vai ver as montañas moi bonitas e tal. Bueno, pois ao mellor da semana seguinte, os 15 días, me dice, sabes que fomos ca miña familia ali, que bonito. Bueno, algo lejos sí, pero moi bonito. E iso é o que queda. E dixo, de paso, pois moi ben, asocian o que era o meu produto, eu intento facelo todo. Non, bueno, ante todo a empresa, e a empresa, pero bueno, que a empresa tamén levo o pueblo e a zona, tamén non sei quen me chamou a embajadora, que me iban nombrar a embajadora de Navia, polo mundo. E digo, bueno, éramos 2. E sí que intento sempre que a xente asocia o embutido co pueblo e o pueblo co embutido. Estuve tamén en Coruña, estaba ali nos jardines, non tal, e dice pasa un grupo de señoras moi tal, e dice, como huele a pueblo. Pero tú, fíjate, ven, fulanita, mira como huele a pueblo. Claro, vamos o embutido, e co embutido que está fumado, e dicías, pois sí, que huele, me acuerdo cando mi madre me hacía los chorizos en la lareira e tal, e cual, non sei que, tal. Dice, pero es que huele a pueblo, tal. Digo, pois sí, a moita honra, huele a pueblo. E somos de pueblo. E, bueno, espero que o que quería tamén era que invitara a toda a xente, porque, bueno, ali o que nos falta tamén é moita xente que leven a xente ao que son os Ancares, que leven a xente a Navia. Antes estaba Piornedo, bueno, ahora parece tal, e a xente iba a Piornedo e paraba en Navia, cando, bueno, tiña que ir asociado Navia e Piornedo. Entonces, pois, eu quería que invitar a toda esta xente a que levaran os que puderan, a levar a xente a tal, e nos cas portas abertas, enseñarlles a fábrica, enseñarlles como funciona todo, enseñarlles o pueblo, porque, bueno, tamén teño unha tienda tamén ali na plaza do pueblo, e é tamén como unha oficina de información e turismo. Porque, mira, e aquí ahora para ir a tal, pois, onde podemos ir? E o croquis, onde vaya usted por aí, lleve o número de teléfono. Se le pasa algo, nos llama e ya, bueno, intentamos solucionar. E, bueno, é que intento por todos os medios eso. Eu teño ahora, bueno, unhas rapazas tamén, unha delas que saliu daqui do Ben Empregado, que fai unha hora de camín para vir traballar. Unha hora vir, ven de Pradela, ao lado de Piornedo, unha hora para vir e outra hora. É unha rapaciña nova, 30 anos, e vive no rural, e traballa ali en Navia, que o máis normal é que se fora. Bueno, non podo dicir nada, porque eu teño 3 fillos e marcharon os 3, pero bueno, e tamén doime moito, pero... E traballa ali. E xente nova que teña sitios onde traballar, que podamos dar traballo, que podamos levar o pueblo por outros sitios, e que a xente veña e non salir, pois é moi importante. E nada, que quero convidar a todo o mundo a que vaya aos Ancares, a Navia de Suarna, ao Caurel, que tamén é, porque, bueno, temos moita mariña, moita ribeira sacra, moito camiño de Santiago, e nos parece como que estamos naquela esquiniña onde... Es que ir a Navia, es que ir allí, pero estamos a media hora da autovía, tampouco é tan eso. Así que invito vos a todos a que veñáis. Eso de bulir a pobo, pois a min vai me quedar tamén, porque é certo, verdad? Bueno, a verdade é que foi un gozo, foi un prazer, e é un prazer estar a escoitar todos estes casos de
de oportunidades e de traballo e de éxitos, uns máis profundamente xa desenvolvidos, outros menos, pero en todo caso eu me vou a quedar con unha frase que dixeches, José Luís, que foi turismo agroalimentario a camiño de futuro. Esa é unha frase que evidentemente podíamos acuñar dende calquera colectivo e, sobre todo, dende estas xornadas que o que buscamos precisamente é ese desenvolvemento socioeconómico non só de agora, sino sostible no futuro, e iso evidentemente o estamos poñendo eses pasos para que pouquinho a pouco, dende logo, se vaya conquirindo con esa. Evidentemente, eu estuve encollendo bastantes notas das poucas notas que eu considerei así máis salientables das intervencións de cada unha, algunhas repítense, e eu, como ahora parte da administración, lles vou a dicir aqueles de señalización, porque a verdade que é un tema moi importante que saleu en moitos debates, non só hoxe, sino anteriormente en mesas de traballo. Pois, bueno, nosotros tomamos como Deputación ese testigo, tomamos esa corda, e non vos adianto moito, pero en pouco tempiño vades ver nos medios de comunicación como se vai a poñer en marcha un plan de señalización distinta turística en toda a provincia e con unha característica nos tempos de hoxe, para que todos os concellos podan estar sumados dende un principio a esa nova maneira de traballar. Todas estas situacións que fostedes poñendo de manifesto, pois, evidentemente, isto non se fai para esquecer hoxe a xornada, para que estuvemos aquí, xuntámonos, falamos, e senón que é para, sobre todo, entre todos, pero tamén dende a parte administrativa, tomar nota das vosas inquedanzas, do que estades facendo, do que temos que facer para poñervos en contacto e para aproveitar esa simbiose, ese entrelazamento, ese vencello entre todos vós, entre os distintos actores de toda a provincia. Sin máis, eu quixera abrir un turno de consideracións, de reflexións, de preguntas, de todas aquelas cuestións que queirades plantexar, e faremos un recompilatorio do que hoxe se debateu aquí tamén, para que de alguma maneira quede constancia deste traballo, como digo, que non se esmoreza, que non se perda, por se me esquece antes de rematar, que supoño que non. Mañán pola mañán, os que estades apuntados á Ruta da Faba, por favor, ás 9 saímos daqui da Deputación. Si ben, non sei, igual facemos algunha, se hai alguén que señala Terrachao por aí para non facer vir a Lugo, está apuntado, a mellor facemos unha parada de camiño ou unha situación para, por aquilo tamén da sostibilidade do tempo e de aproveitar un pouco todas as cuestións. Así que agora abrimos un turno de intervencións, un turno de reflexións, e a disposición de todos vosotros, todos os que contastedes a vosa experiencia, eu mesmo e calquera de vos que estades hoxe aquí, entendo, por interese e porque realmente creedes que, si sacamos un pouquiño, ainda que non seña moito, un pouco de cada intervención, un pouco destas xornadas, dende logo, dende a Delegación de Turismo, darémonos por satisfeitos de que, polo menos, empezamos a cumplir un pouco os obxectivos que nos temos planteados. Así que abrimos este turno, por favor. Alguén de vos? Alguén ten que empezar. Por a parte de Navia, hacia os Ancares, quizá nai de Sepa, donde un morto matou 4 vivos. Ou a zona de Castroverde, hacia a Fonsalada, Cádabo e Meira, que é unha gran desconocida, porque aí hai dos vertientes de ríos, como, por exemplo, chegar a Fonteo, donde o río vai desembocar ao Cantábrico, e subindo ao Pedregal, vendo o Miño que ven ao Atlántico, hai unha zona aí moi bonita para enseñar, como xa digo, desde Fonteo a Corte Vella do Cádabo, que iso é precioso, Fomiñá, o Pedregal,
o casco de Viladunga, que cai nun rayo así que calquera pode facer un coche e é a cousa máis bonita que pode atopar. Oia, hai moitos sitios moi bonitos, como o Pociño do Porco, a Garita de Arbeira, cousas así que son divinos, claro que sí. Pero eu gostaríame saber tamén que ofrecen aí para como sin levar o visitante alá longe. A Ribeira Sacra pareceme moi ben, que eu tamén me encanta. Bueno, a zona de Palas e todo eso, tamén todo está, bueno, eu creo que aquí todo é precioso. Moitas gracias. Supoño eu que non é doado falar da comercialización dese produto, desa paisaxe, dese entorno, que en todo caso deberán ser as empresas que realmente poidan ofrecelo, non? Dende a administración, dende a Diputación, non é a nosa laboura, nin o pretendemos facer, como estar en axentes comercializadores, senón si de divulgación e de trato e de traballo do territorio. Non sei se algún de vosotros, dos que participades hoxe, tedes, pero entendo que cada un tedes a súa propia proxecto, a súa propia situación, e entón, bueno, simplemente o que tú dices, adaptalo á circunstancia da provincia, o sea, que é moi diversa, que é moi rica, que cada comarca, que dounos de falar hoxe moita parte do territorio, moita parte de paisaxe, moita parte de patrimonio, ten algo especial. Cada recanto, cada recuncho, cada situación é digna de ser amosada, sí, e podemos presumir delo, sí. Como o vamos a facer? Pois, evidentemente, hoxe é un primeiro paso para tratar de tomar esa conciencia con todos nós, e seguro que ti podes dar ideas de como facelo, seguro que máis de a 2 persoas. Entendo, non sei, algún de vos que queira decir algo ao respecto. Bueno, nosotros desde la parte de comercialización, además, bueno, una de mis socias es de Navia, de Suarna, es Noelia, con lo cual es alguien que conoce mucho el territorio. Dentro de lo que es la Comunidad de Galicia siempre intentamos tener escapadas en cada uno de los puntos, pero sí que es verdad que hay en alguna determinada zona que nuestra escapada siempre va en base, no trabajamos para grupos ni excursiones, sino para alguien particular, una persona, 2, 3, luego si hay un grupo, estupendo, pero las reservas se hacen vía online, entonces con lo cual tiene que haber un establecimiento por medio. Tuvimos una pequeña problemática con establecimientos de la zona que no nos avisaban de los cierres de venta. Es decir, para nosotros nuestro problema mayor es trabajar con gente que es muy leal y muy, bueno, pues tiene unos principios claros de la forma de trabajo, porque claro, si para el día 15 trabajamos con una casa en concreto, con 3 casas en la zona, para el día 15 tenemos abierto ventas, es decir, alguien puede estar visualizando esa escapada, le da de reservar, se confirma la reserva y luego la casa nos dice que ese fin de semana en concreto pues tienen cierre o ya han llenado las habitaciones. Para nosotros es una reserva fallida, con lo cual hubo en determinadas zonas que no fue por no querer. Es decir, nosotros tenemos un mapa de Galicia y estamos tiqui puenteando. Pues no dimos encontrado con un producto, con un establecimiento, en este caso de alojamiento, que nos permita pues poder integrarlo. Pero hasta ahora, en lo que es, aglutinábamos, no sé si bien o mal, Ancares y Caurel en una misma, no sabemos perfectamente que no es una misma zona, pero un determinado de territorio. Y ahora mismito es de lo poquito que en página web no habría nada para seleccionar, para poder reservar. Pero fue por esa problemática, porque imagínate mi compañera qué ganas tiene. Otra cosa que quería preguntar, ¿has sentado Navia? Dime. Que se uníamos Asturias, donde nace o río Navia, que íbamos pela senda, íbamos Sí, Asturias. Eu sei que é un proxecto que está en marcha, pero non podo dicirche moito máis porque non... nada, non che podo dicir, todo o que che diga, pois, che podo dar unha cambiada así de unha larga, pero non creo que seña o momento. Eu sei que sí, que é un proxecto que está aí, e que se houve moitas reunións e das distintas administracións e concellos, alcaldes, etcétera, que se está traballando nesa, e que xa hai incluso proxectos para, bueno, para financiar e leválo adiante. Sei que sí que está, pero como, de que maneira, cando, quen vai implicar iso, non che podo dicir que non sei. Bueno, caso que vaya adiante. Sí. Entendo que sí, é como da tirolina. Bueno, primeiro gustaríame agradecer a toda esta xente que vivides e mostrades o rural, porque creo que de alguna maneira todos vimos de aí e é a nosa base prioritaria,
E tendo en conta que todos sabemos que temos de todo e o millor, eu creo que a fórmula é non ter medo. Sempre o que dirán. É que o teño, pero o meu. Ese é o fallo. Sempre salimos con medo. E é por moita inversión, por moito produto, se non o sabemos trasladar, se non o sabemos poñer, se non o sabemos vender, se nos, decía, bueno, eu pos nombres son un desastre, a compañeira da Ulloa, estou de acordo con ela, primeiro quérete ti, despois quéreme a min e salimos as dúas á calle. Vale? Entonces creo que é moi importante querernos nós e despois dar, o sea, vender o que temos. E, ademais, vou vos dicir unha cousa, é moi fácil de vender. Ou somos nós os que o tiramos para atrás. Porque sempre hai outra provincia, é que Lugo e Ourense somos as pobres de Galicia. É que en Barcelona te cobran por ver el huevo subir non sei que, e aquí subimos e non pagamos nada na muralla. É que todo es que. E o problema que creo que temos mayoritario é o medo. Simplemente. Eu simplemente quería votar, sí, estou de acordo contigo, pero creo que ao mellor ainda máis un problema de autoestima, que pode estar ligada con eso, non? Pero creo que temos un problema desde fai moito tempo e, bueno, ainda está aí. E claro, se non temos autoestima non nos creemos que o noso vale. Eu creo que sí que hai que facelo, porque ademais temos que traballar cos novas xeracións, porque a veces falase que hai que vivir do rural, pero eu digo que hai que vivir no rural, que é diferente. Hai proxectos de desenvolvemento no rural que viven do rural, pero non viven no rural e non se sinten como rurales. Entón, aí volvemos a caer no problema de autoestima do que nós facemos. É simplemente ter unha industria no rural a cal che produce unha economía, ou realmente ti, e sobre todo se ligamos a un tema de turismo e de gastronomía, tes que creer no lugar onde vives. Eso pasa tamén por vivir no rural. Eu digo así porque moitas veces, cada vez estás facendo iniciativas no rural, pero a xente sigue a marcharse para entornos urbanos. Entonces é que todavía non lo creemos. E a única maneira de custodiar rural é vivindo no rural. Pero creo que eso está cambiando, ¿no? Bueno, o gallá, pero aínda está... Aínda se... Ser de aldea era feo. Claro, pero... Bueno, pero é que eu... Creo que cada vez máis está cambiando, Sí que é verdade que está cambiando, pero é que máis o que se di que o que se fai. É dicir, aínda levamos moito, o sea, nos contamos que agora está de moda ser do rural, porque que bonito queda, pero aínda non é algo que temos interiorizado. Non sei se... Pode ser, pero creo que... Non sei. Pero bueno, sí, estamos camiño de... Partimos de... Xa é un momento xa de revertir, non? Sí. Bueno, eu un par de apuntes, non sei se estamos... Bueno, se non hago algo de isto. Hola. Con respecto a esto último, hay una cosa que no se puso encima de la mesa y, bueno, estoy de acuerdo con lo que decís, pero también hay un tema, bueno, yo soy nacida en Vigo, me vine a vivir a Lugo hace muchos años, siempre viví en un entorno urbano, aunque en Lalín pues vivía mi abuela y siempre tuve ese contacto también con el rural, pero creo que aparte de que tenga que haber ese compromiso, es que implica también un sacrificio a nivel personal a día de hoy, porque hay muchísimos servicios que no existen y muchísimas complicaciones que derivan de vivir en el rural, y entiendo que supone un sacrificio a nivel personal que a lo mejor mucha gente pues no es capaz o no está dispuesta a hacer. No es solo el hecho de vivir en el rural, porque a todos nos encantaría, o a la mayoría supongo, pues vivir en un entorno con esa tranquilidad y todas las ventajas, pero claro, tiene muchos inconvenientes, que ojalá que cada vez sean menos. Luego, bueno, voy a hacer varias reflexiones así muy rápido para no enredarme mucho. María del Carmen, me parece muy significativo que comentes que en tu carnicería das información turística en realidad y que tienes que hacer un croquis y demás. Pues igual había que hacer una reflexión con respecto a la información que hay en ciertos sitios. Se hablaba antes del folleto de Ribeira Sacra y todo eso, bueno, pues igual no era mala idea que tuvieras tú un poquito de ese tipo de material para poder apoyarte en él, no sé, después me dices lo que opinas. También quería comentar desde, bueno, a José,
hablaste de la ruta y me pareció súper interesante, la verdad, sobre todo porque, bueno, implica una actividad de un día completo, o sea, que está muy bien, me parece muy bien, pero no hablaste de precios, no sé por qué. Digo porque también, o sea, me parece interesante que, por ejemplo, desde Siente Lugo sí que hiciste un rango de precios y, bueno, me parece interesante que si no, ya me dices, conocer en qué precio se mueven estas cosas porque realmente también se pone en valor, ¿no? Y después, otra última reflexión. Se habló de la señalización y estoy muy de acuerdo y se hizo un comentario sobre los aeropuertos y lo importante que es tener un aeropuerto. Yo creo que es muy importante tener los aeropuertos bien comunicados. Aeropuertos en Galicia hay 3. Yo, que no tengo coche particular y me desplazo en transporte público, conozco lo que funciona y lo que no funciona y, sobre todo, no funciona en el transporte público en Galicia. Que tú quieras ir, yo que me gusta mucho viajar y viajo mucho, me limite el hecho de viajar yo sola y no viajar con personas que tengan coche. Los horarios de los aviones, de los aeropuertos, me limita el poder viajar desde Lugo a ese aeropuerto, para empezar que haya una conexión directa y demás. Si me pasa a mí que vivo aquí, a los que vienen de fuera también. O sea, les estás obligando, está muy bien, a consumir servicios como alquiler de vehículos y demás, pero no estaría mal que pues si se considera Lugo un poco el centro o algunos pueblos de la Mariña se considera el centro desde donde la gente se desplaza a ciertos sitios. Bueno, yo conocí a gente en concreto, es un poco, bueno, por poner un ejemplo, sin más, igual no es significativo, pero entiendo que puede serlo, de gente que estaba una semana en Lugo, venían en tren, no eran 2 señoras mayores, ni conducían, ni tenían posibilidad de hacerlo, y querían visitar Mondoñedo, y es que no, o sea, tenían que ir y volverse a las 2 horas, es que no tiene ninguna lógica. Además de servir el transporte público para comunicar a la gente que vive aquí, también es un elemento que es necesario para que pues, la gente que viene de fuera pueda conocer lugares del entorno, porque al final vienes a Lugo una semana y estás obligado a quedarte en Lugo una semana, porque bueno, puedes contratar una escapada con vosotros si incluye el transporte, pero bueno, si quieres ir un poquito por tu cuenta, moverte y también sentirte integrado en, bueno, nada mejor que sentirse integrado en Galicia que utilizar el transporte público de Galicia, pero igual es una visión un poco negativa la que se llevan. Y nada más. Por lo demás, me ha parecido todo muy interesante y muchas gracias a todos por compartir vuestra experiencia. Bueno, eu comento que o da información era para que me veñen a preguntar a tienda. Veñen a preguntarme pois, para ir a Piornedo, por que carretera, para ir ver a Rao, para ir ver Murias, para ir ver o Acebal, por onde teñen que ir, porque, bueno, como faltan tamén letreiros donde poñan, para eu poder indicarles onde tal. Entón, bueno, esos folletos son máis ben ir ao Concello que che den os folletos para poder ir. E, bueno, eu como estou ali e non teño folleto, pois fagolles un croquis tal encima, pois procuramos que a xente que vai ali que non lle quede que se queda averiado ou que tal, que non hai cobertura ou que pasa algo, pois procuramos darlles un teléfono para que nos chamen para poderlles solucionar, para que alguén que vaya aos Ancares non digan fomos ali e quedamos colgados, porque non. E a maior parte da xente, si é verdad, que dice pois estuvemos ali, a xente moi amable, a xente axudounos, deunos de comer, ou meteunos na casa, ou levounos no trator, ou sacáronos do trator, porque claro, moita xente métese con neve. Bueno, hoxe non hai tanto problema, pero van a ver ao Piornedo, van ver a neve, van tal, entonces métese, bueno, hai problemas. Entonces, bueno, sempre hai xente por ali das casas que lles axudan. Pero, bueno, iso dos catálogos que o fagan as administracións, o Concello. Non facelo ti, senón que dispoñas dese material. Sí, no, tríticos deses tamén levo na tienda, pasa que a veces xa se me acaban e, bueno, todo iso. Vale. Gracias. Bueno, a miña pregunta, xa que tiño a posibilidade de ter grandes profesionales diante, a miña pregunta, porque eu levo oído moito no tema do que nos gustaría facer. A min gustaría meter na miña explotación un apartado de agroturismo, enseñarlle, de feito, me gusta moito enseñarlle aos meus clientes, aos meus amigos, a todo o que tiño a oportunidade de enseñarlle a miña explotación e enseño. Pero eu pregunto-vos se é rentable. É dicir, fago-vos esta pregunta porque máis ou menos nací no rural, conozo a maioría de negocios do rural. O gran problema que estamos tendo é a man de obra, que para que os nosos negocios vayan adiante traballamos de sol a sol, sábados, domingos e festivos,
Entonces digo eu, bueno, pois eu metome nun proxecto que tiño que arreglar as instalacións, adecuar un pouco as instalacións, non vas meter ali xente que non tiñas baños, que non teñas, un pouco preparado a explotación para este tipo de actividades, é dicir, oi, ben sabéis que nun proxecto destes gastar 200.000 euros ou gastar 100.000 euros non fai falta nada, e despois, digo eu, pois, isto é rentable ou non é rentable? Vos como veis? A miña pregunta é esta. Eu, pola mañá, non sei se estabas pola mañá, cando falábamos de... Bueno, falo eu, pero despois, evidentemente, calquera pode dar a súa opinión, que sí, que estaba moi ben que se convertira nun ingreso principal, nunha actividade económica principal, pero que, evidentemente, isto nacía e se concibía dende un complemento precisamente a esa renta principal que se tuveran na propia explotación, na propia produción. Como? Que vamos xusto de renta. Xa, pois por eso mismo, o que se trataba era que, podendo emprender un tema de agroturismo, que pudera ser un complemento importante, dado que tes unhas infraestructuras, tes unha posibilidade importante de enseñar moitas cousas, que eso se pudera sacar un rendimento. En ningún caso, ojalá se pudera convertir en moitos casos, pero bueno, nos menos serían aqueles casos que foran o voso, evidentemente, é un caso importantísimo, pero do que hoxe tratábamos aquí, sobre todo se falaba pola mañá dese complemento importante para a renta principal desa explotación. O que me refiero ao complemento, que neste caso este señor que xa tiña que facer uns investimentos para poder dar ese servicio. Eu quero que me responda se neste caso a experiencia lle dice ou como é. Ben, eu que quero apuntar aquí é unha cousa. No noso caso, pois, ao mellor foi unha inversión un pouco considerable, porque eran varias casas, a idea inicial era unha casa, pero despois había un pequeno lugar, e xa pensamos nun proxecto un poquinho máis costoso, non? Pero hai proxectos, non aquí tanto, pero por Europa adiante, onde tes unha granxa e a túa casa alugas un cuarto na túa casa sin facer grandes investimentos e pode ser un complemento á renta. E non tens que poñerlle un jacuzzi, nin esas cousas, non sei. Dicir que moitas veces aquí fanse inversións, ou a veces a normativa tampouco non é, creo que en moitos casos non é flexible, con eses acollementos de casas que se convirten en que deixanxe un pequeno espacio e ti na túa casa tes unha habitación para un hóspede ou dúas habitacións, que ti tes unha casa grande, amañas aquelo, e tes un baño, evidentemente, pero non tens que buscar unhas inversións moito máis grandes. E pode ser un pequeno complemento á renta. E, ademais, o turista que vai aí o que quere é, ao mellor, incluso compartir contigo e comer contigo na cociña, se é que o tío te saben. E iso se busca tamén. Hai un turismo para eso. Eu, nunhas xornadas que estiven, me comentaba unha persoa que en Austria, pois habrá máis sitios, pero que había xente que iba a dormir a unha palleira. E iso era un turismo experiencial, ir a dormir nunha palleira, e podía facelo. Igual que outros van ás cabañas dos árboles, non quer decir que acondicionando certos lugares, a veces non hai que ir a inversións excesivamente costosas, hai que adaptarse ao que ti buscas, porque evidentemente, eu non sei no teu caso, pero ao mellor depende que tipo de reclamo podas ter para que a inversión sexa rentable e despois podas amortizala. Non sei se... Claro, pero eu creo que poder ver isto, igual que tamén se falou aquí antes do tema de cobrar por as visitas. A xente aquí é verdade que está moi acostumbrado a que as visitas sexan gratuitas en ningún outro lugar. É dicir, eu cobro por as visitas, pero sei que moitas veces, incluso na nosa comarca, algunhas explotacións ao mellor non cobran. Pero porque me parece que se faz algo mínimamente profesional e dedicas un tempo e preparas unha visita e a xente ofreces algo, evidentemente hai que darlle algo a cambio, non pode ser simplemente chegan ali, mira, aquí é isto que temos, podedes velo, non sei que, non, hai que facer... Pero se dedicas un tempo a facer unha visita guiada ben artellada, ten un coste, a xente ten que entendelo así, non? Pero moitas veces, incluso grupos e asociacións e tal, que queren facer unha visita e están acostumbrados a que a ver se la faz gratis. E a verdade é que se ti botas unha mañán para dedicándolle a eso, estás perdendo facer outras cousas, non? E iso hai que rentabilizar de alguma maneira. Sí que é verdade que a veces podenche comprar produto, pero non sempre é así, non? E non está moi establecido que as visitas sexan pagadas, non? Moitas veces, non?
Non sei se che respondín, pero... Evidentemente. Pero o que os quero decir é que isto vai, cada vez a xente busca máis experiencias e cada vez hai unha desconexión máis grande do rural que a cidade e hai máis necesidade de que a cidade necesite do rural. E entonces experiencias que podan aportar a eses visitantes para coñecer, nós, por exemplo, durante estes últimos anos estamos vendo cada vez máis as familias con nenos e non teñen que vir de moi lonxe, de calquera cidade, incluso moitas veces hai vilas que os nenos non viron, non é que non viron a vaca, pero non estiveron cerca dunha vaca, e viven nas vilas, É dicir, non estamos falando de... Que hai unha desconexión co rural e as familias xóvenes, as novas parellas, queren que os seus nenos teñan un contacto máis directo cos animais. Entón, isto, eu creo que vai a máis, é dicir, que é unha aposta que temos que facer. E aquí na provincia de Lugo temos... Volvemos ao que falaban aquí da gastronomía, que dicía que tiñamos todo, eu non sei se todo, pero unha boa parte sí, porque cando falamos das denominacións de origen, por exemplo, casi non hai ninguna denominación de origen que non teña algunha pata na provincia de Lugo, pero temos moitas que só son da provincia de Lugo, que non están noutras provincias. É dicir, isto témolo claro, desde o punto de vista gastronómico non hai nada que discutir, pero en cambio, quen se come o pastel son, aquí parece que só se come marisco e algunha vez polvo á feira, non? Pero que hai moito potencial, non? Si, a todos non vos esquezades que o venres é a feira do Capón de Vilalba. Os Capón de Vilalba. Vai a ser. Vai a ser. Non? Si. Bueno, eu non quería facer ninguna pregunta. Chegamos un poquinho tarde, pero igualmente agradecervos a todos a vosa intervención. Eu un pouco que quería decir era, bueno, instar un pouco a Diputación a unha idea, deixala caer aí, se se toma ben, senón... pedir disculpas por se ao mellor se hai algo que existe, por descoñecemento non sei, non? Pero esta mañá, na ponencia de Sandra Touza, había unha pirámide, falábase de que primeiro xa estaba esa idea, despois o segundo paso estaba a implicación da administración local. Moitas veces, eso precisamente impide avanzar, non? De que moitos proxectos quedan aí porque non hai voluntad política ou voluntad por parte da administración para seguir avanzando. Certo é tamén que na segunda ponencia, creo que era Xoán, se chamaba, decía que non debía tampouco pararnos eso, que non podíamos estar esperando de por vida a administración, que tiñamos que intentar avanzar. Entón, eu tamén creo en eso, pero sí que é certo que moitas veces, e aquí sí que xa falo desde un punto de vista dunha opinión tamén persoal e de experiencia persoal, porque formo parte dun colectivo. Eu non represento o sector productivo, pero estou no lado do aloxamento, da hostelería. E o noso que levamos é tempo pelexando con sacar proxectos adiante, non dan salido porque non encontramos os recursos para poder sacalos adiante. Claro, igual non son que señan só unha cuestión de cartos, a veces son cartos, a veces é cuestión de recursos humanos. É algo moi importante, eu creo, en todo o que estamos falando agora, é precisamente o asociacionismo, a implicación da economía colaborativa, o crear pobo, o xuntarnos. Se a administración local tampouco se implica en eso, pois acaba moitas veces incluso desvirtuándose e perdéndose, non? Tamén, por moito que pelexamos o resto das persoas. Entón, un pouco, a miña idea é que, ao igual que a Diputación de Lugo ten unha liña de axudas para a cultura, para deporte, que sostén boa parte da dinamización da provincia, da actividades e demais, pois ao mellor pensar en se habería algunha posibilidade para que outras asociacións de outros perfiles que teñen máis que ver con todo isto, pois tamén podamos presentar algunha especie de proxectos ante a Diputación, nós comprometéndonos, sendo responsables, sabendo que hai, pero polo menos tendo un pouquiño pois aí detrás un colchón ou unha tranquilidade que hai algo que che empuxa, porque moitas veces para unha asociación 1.500 euros ou 2.000 euros pois son moito, pero bueno, non sempre para a administración supón tanto. Entón, bueno, aí queda. Bueno, ben, a Diputación como administración local que é non ten capacidade normativa, non pode facer normas nin leis, simplemente pois adaptar o seu funcionamento
a normativa que existe en función de administración como de réxime local, o que sería un concello, non? Evidentemente que hai diversos tipos de colaborar co tecido asociativo e con outras entidades sempre sin ánimo de lucro e de dereito público, non con entidades privadas, e iso é entendible. E diferentes tipos. Uns son as subvencións nominativas, outras son as subvencións de concorrencia, outras son os convenios especiais, etc. E ben é certo que hai unhas delegacións dentro da Deputación que sí optan todos os anos a unhas subvencións de concorrencia competitiva que en función do que tú vas a facer como asociativo, non como empresa, como asociación sin ánimo de lucro, pois sí pode acceder a unhas subvencións. Polo de agora, a Delegación de Turismo non ten esta posibilidade, si ben, pois sí existe a posibilidade da excepcionalidade en tanto en canto unha asociación presente un proxecto distinto, genuíno, bon, interesante, podelo, de alguma maneira, conveniar, pero polo de agora non hai ese tipo de subvención de concorrencia. Nun futuro, pois non o sei, na vindeira período, pois será cuestión de estudiar esa temática que xa temos plantexado dentro da propia Deputación e dentro do propio servicio, e tamén ten que, obviamente, ter o suficiente recurso orzamentario por detrás. En todas as maneiras, dicirvos que sabedes que creouse xa o Consello Provincial de Turismo, no que está representados non individualmente as entidades, pero sí os colectivos que, bueno, pois nun principio se consideraron como representativos da provincia de Lugo nun aspecto moi amplio en relación ao sector turístico e que é un consello aberto de tal maneira que aquela outra agrupación, aquela outra entidade asociativa que aglutine distintos intereses na provincia poda presentar a súa interés de participar nese Consello Provincial de Turismo. Será o propio Consello que xa está constituído o que, chegado o caso, resolva se é pertinente ou non é pertinente incluir ese novo colectivo dentro deste novo órgano, non de xestión, pero sí de trato do sector turístico na provincia. Entonces, ao mellor, a primeira reunión ordinaria, creo que así está acordados, non sei se en marzo ou abril do vindeiro ano, ali, evidentemente, xa se tratarán moitos temas dos que hoxe tratamos aquí, dos que suscitades, e ese é un tema que está encima da mesa e que, bueno, en un futuro, non digo que non se poida crear unha línea de subvencións para colectivos de interese turístico, non digo que non se pode facer, pero hoxe en día non existe. Bueno, eu volvendo que sería o de atraer xente para que este no rural, nada, quería matizar simplemente de que moito desos que non que o rural é sempre como sentimento, que a xente sí que busca ese sentimento, pero agora que todo o mundo que o que se move é a tecnoloxía. Entón, que as empresas, desde o meu punto de vista, creo que tamén poderían facer gran parte do traballo a través do online, como fai, por exemplo, para vender escapadas, pero que iso tamén se pode facer a nivel de empresa pequeniña, sin ser excesivamente caro, como comentaba, bueno, non me acordo do nombre, a verdade. Se queremos que a xente realmente quede no rural, hai que ofrecer unha oportunidade de traballo. Por exemplo, se volvín ao rural, eu levaba 5 anos en Santiago de Compostela, e se eu volvín ao rural foi gracias á iniciativa de Javier, que creou unha empresa, decidiu apostar por xente nova, que lle axudase no seu proxecto. Eu, por exemplo, especialiceime en marketing digital e gracias a que ele me deu esta oportunidade de coller, de vir aquí e de deixarme como unha parte do seu proxecto que é Terras de Miranda, que é un e-commerce por internet, gracias a eso eu puiden volver aquí. Entonces, a miña pregunta é se non vedes na tecnoloxía realmente un potencial grande que aínda está pouco desarrollado polas empresas aquí en Galicia. Eu digo que inmenso, pero nada. No, sí, eso é un problema. Mira que nosotros non estamos en ninguna zona remota, que nós estamos na playa fluvial de Vilar, é dicir. Temos un montón de problemas, pero da igual a operadora que tenemos. Casi nunca hai cobertura, bueno, é un lío, la verdad que sí, ese é un problema. Despois, como te dicías antes, que te encontramos un problema de mão de obra, pero es que ese problema hai en outros sectores.
Nosotros, por exemplo... Pois sí, no, xa en todos os sectores. Tú contas isto nunha capital e dicen, bueno, menudo chalao que pagará. No. Tenos a 600 euros. No, eso hai en todos os sectores, bueno, como non é un momento, non vou a decir, porque creo que se debe eso. Pero sí que é certo que no 2007 e no 2008 sí que nos chegou un momento que tiñamos que ou crecer ou parar, non? Non nos quedaba outra, é dicir, ou sigues o teu proxecto para adiante, pero xa ten que ser, pois, medianamente grande, non? Con as inversións importantes, ou paras, porque non podes ter 20-30 personas e nunca sabes se van a vir, se non se van a vir, se vas a encontrar. En ese momento decidimos facer unha inversión, fixemos unha liña de cocción, fixemos unhas liñas industriais, bueno, pois que tuveron a súa inversión bastante grande. Cando chega ese momento, pois tamén tens que decidir, é dicir, pois ou me arriesgo ou non me arriesgo, pero que tú tamén te arriesgas en calquera momento, é dicir, que tamén o arriesgar en unha empresa, cando pasa a empresa xa estás arriesgando. Por eso non lo dices por arriesgar. No, xa, depois se queres ir máis alá... Eu polo tempo, é dicir... Sí, claro, que ten que ser así. Limitados de tempo, eu digo, é interesante, é rentable dar o paso ao tema do turismo, por eso daí a miña pregunta. Para mí, por exemplo, eu facer as miñas inversións e pasar o domingo na miña empresa... Se eres un café, se sale mal. A mí me gusta, Se levar un proxecto bom, pois pode salir ben. Para mí é interesante. Como estás no presupuesto, non sei. Creo que todo aquilo que esteñas facendo no que crees o que che coste horas, Non quero que me digáis, si, vas a sacar 300.000 euros en 2 anos. No, porque é imposible. Sí, pero... O mellor es perde. Claro. Busco que me digáis a vosa opinión. Yo creo que todo de... Perdón. Yo creo que depende... Si tú crees, é posible que ao final sale. Porque hai problemas que temos todos. Eu xe mismo, pero que señas un asalariado, xe estás cobrando 2.500 euros e te metes unha inversión de calquera, que sei, un piso moi grande, 200.000 euros, e mañá tes un ERE. E na empresa é o mismo. Che pode salir ben, che pode salir mal, pero bueno, hai que intentar. Todo depende, yo creo, en mi opinión, es desde cómo tú lo hagas, cómo te impliques y la diferenciación que tú le des, porque desde nuestro punto, cuando creamos sientegalicia.com, nuestro estudio de mercado lo analizábamos y era tremendo, porque vas a competir con Booking, compites con Atrápalo, compites con Expedia. Claro, nos echaba para atrás, porque decíamos, ¿cómo vamos a ser capaces de competir con estos grandes? Pues a día de hoy, a nivel gallego, estamos compitiendo con ellos. Claro, ellos con otras partidas presupuestarias y nosotros con las mismas, con la nuestra, vaya. Pero si el quesito se reparte en todas las reservas a nivel autonómico, pues sí que es verdad que nuestra empresa es muy pequeñita, pero se lleva un quesito y a día de hoy pues tiene una gente trabajando, empieza a ser rentable, pero claro... Eso é o que quería oír. Pero para outros plantexan o mismo e non lle é rentable. Pero todo, yo creo que en base a cómo lo hagas, cómo la evolución del mercado, cómo lo vayas trampeando, a lo mejor te cuento esto y mañana nosotros no estamos aquí, pero me refiero, si coges el análisis inicial, nosotros teníamos unas barreras de entrada muy potentes, no éramos de turismo, no conocíamos mundo digital, para mí Google era un buscador y yo, coño, ¿qué habrá detrás? Ahora sé lo que hay detrás de Google, pero fue a base de estudiar, de ponerte horas de trabajo, vender el coche, años de no tener un salario, porque pasamos años de no tener salario porque era todo invertir, era un proyecto propio. Y está saliendo, todo depende... Claro, pero yo creo que la regla de... ¿Tú crees...? No sé si nadie te podrá dar esa palabra clave, porque a lo mejor si te dejas guiar por unos que dicen que sí, mal, y si te dejas guiar por los que dicen que no, también creo que mal, porque tú crees que puedes hacerlo, hazlo de la mejor manera y que sea, yo creo que lo que decían, un complemento a tu negocio principal. O sea, dentro de tu negocio principal, que sea tu pilar y a partir de todo lo que puedas generar, que luego tu pilar acaba siendo menos pilar y lo que estás descubriendo acaba siendo primordial, pues ir moldeando un poco esa línea de negocio. Pues nosotros cuando salimos teníamos en mente una idea que se fue perfilando hasta lo que es hoy. Dentro de 2 años a lo mejor vamos trampeando y acabamos... Claro, pero bueno, que tiene un riesgo. E se o que vas a facer ten que ver, e é unha sinerxia co que xa estás facendo, non sei, ese complemento de turismo, se ten que ver co que xa estás facendo, ten moitas posibilidades de éxito, seguro. Sobre todo o que dicía a compañeira, non, de que se crees nel, e realmente ti xa estás facendo unha actividade, e iso é algo relacionado coa tua actividade, vai haber unhas sinerxias. A mí, cando me preguntan, e cal é máis rentable, que proporción é a do turismo con respecto ao da industria de queixo, con respecto á granxa?
Eu sempre lles digo que non sei dicir moi ben, pero que sí sei é que cando unha persoa ven ali e compra un queixo, ven polo turismo. Se non houber o turismo, o que leva é o queixo. A mellor non me deixou nada no turismo directamente, pero indirectamente as visitas veñen por a parte do turismo. Se só tuvera a granxa, seguramente como mellor non viñan as mesmas visitas. Xa non digo a xente que se ven a aloxar, non é facer unha actividade, senón as propias visitas. E entón, pois, bueno, son complementos que se retroalimentan, non? Entón, aí sempre hai máis posibilidades, porque realmente o esforzo é moito menor con respecto, porque é algo complementario que ti xa tes, non? Perfectamente. Eu teño un amigo que ten unha... Ahora, conto así brevemente. Teño un amigo que ten unha horta e ten unha tenda, non? E entón fai visitas á horta. El os fines de semana está na horta e as visitas nos ven son os fines de semana, porque o resto dos días ten que estar na tenda. Na tenda vende os seus propios produtos. Pois as leitugas que van a comprar, que compran na horta cando van as familias, teñen moito máis valor que as que venden na tenda, que son as mismas que vende o día seguinte, o lunes na tenda, non sei. O sea, que se acolle valor o seu propio produto polas visitas e por dedicala a esa parte do turismo. Non sei se... A nós, cando ven alguén ali a buscar un queixo e se ve chegar as vacas, para el o valor do queixo é maior. Sí, que a idea gusta. Pois se che gusta e crees, non hai nada que decir. Bueno, agora sí, que te necesitan proxectos. Eu penso que tamén é unha maneira de facerte visible, de enseñarte, igual co e-commerce, por exemplo, non quer dicir que vai a ser a túa solución. Eu teño unha experiencia. Que foi, empezamos fai 5 anos ou así. Todo Dios me empezou. Página web é o futuro, página web é o futuro. E será o futuro. Pero polo medio, cuidado. O que leva comido. Parece que teño 2 fillos en Santiago estudiando. Entonces aí, sabes, aí a miña pregunta. Pero hoxe en día, se non estás en internet, se non estás presente no mundo online, como que casi non existes, non? Claro. Entonces, esta vez, isto tamén eu considero como que é como un escaparate, que a xente, pois, que se sinte partícipe tamén moitas veces desa experiencia. Eses clientes, pois, casi que os vas como fidelizar. Un atractivo, máis a... É unha ventana a túa empresa. Estou contento que faz marca e todo o que queres, pero volvemos aos números. Ao final, os números ten que salir, senón os proxectos frenan. E trátase, como comentaba aquí o compañero, darlle ese valor engadido ao teu produto. Porque a xente é partícipe e transmite esa sensación e como que o valora moito máis porque se implicou e sabe o que hai detrás disso. Historia. Comentando o tema dos precios da ruta, perdón. A ver, non comento os precios porque non hai un precio fixado. Nos isto ser como un paquete turístico da Axencia de Turismo de Galicia obriganos a comercializar a través dunha axencia de viaxes, non o podemos comercializarnos directamente. E non é o mesmo que che veña un grupo organizado que xa traiga o seu medio de transporte como unha excursión xa organizada, que tú simplemente lle ofreces ese paquete que en principio foi pensado para ese nicho de mercado, pero depois nos encontramos con a realidade de que ao mellor tes un matrimonio ou alguén particular que quere facer a ruta. Basicamente non é viable invertir un día nunha persona ou nun matrimonio. Cando che chegan no seu coche particular, e ali poñemos un bus para ir todos xuntos e demás. Entonces, tamén damos a posibilidade, por exemplo, fixémoslo no mes de outubro, marcado no mes de celebración da Festa da Faba, por exemplo, piñamos 3 sábados ao mes, donde esa xente que ven de maneira particular, facer como grupajes, mira, tal sábado, facemos unha concentración de toda esa xente que ven de maneira particular para facer un grupiño. Entón, aí sí que sale un pouco máis caro porque hai que poñer un bus para esa xente nada máis, contratar un seguro, poñer un guía, entón, non é o mismo vir de maneira particular, que hai que buscar un grupo para encaixar a toda esa xente, que vir xa un grupo organizado dunha excursión. Pero penso que, ainda así, no peor dos casos, é rentable. Leva incluídas as entradas a todos os monumentos estes que vai incluídos, leva incluída a comida, o bus, o guía, o seguro... Non era tanto o precio, a ver... E canto era? Canto. Dixo, é rentable, canto era? A ver, no peor dos casos...
No peor dos casos, que é desde unha persona a título particular, 55 euros. Sería o precio máis alto, con todo incluído. Moi ben. Está ben. Bo Nadal, feliz ano. Se sabedes que eu vou seguir facendo proselitismo do meu povo, a lotería caeu en Vilalba o ano pasado. Eu non quero dicir nada, pero a Feira do Capón é o venres e a lotería é o sábado, me parece, non? Que teñades bo Nadal, feliz ano a todos, sede felices, e no mundo agroalimentario, pois máis ainda. Quedámonos con a frase que tú decías, Luis. Muy bien. Gracias. Bien.